Boa tarde. Son as 19:30 horas, miércoles 27 de maio de 2026. O asunto que nos trae hoxe esta sala é a convocatoria dunha sesión plenaria ordinaria do Concello con un número de expediente 2026/G010/000003. No orden do día, na parte resolutiva, o punto 1.1, señor secretario. Ben, a aprobación da acta da sesión do 8 de abril de 2026, quere manifestar unha rectificación ou corrección, se non podría por lei. José Manuel. Fátima. Roberto. Juan. Xosé Lois. Apróbase. Ben. Punto número 1.2. Ben, aprobación do ditame da proposta de aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2026. Para facer constar que a Comisión Especial de Costa, reunida o 22 de maio de 2026, dictaminaron sobre o asunto citado para o estudio completo e pasouse a votación do asunto para levar a pleno tendo o seguinte resultado: votos a favor do Partido Popular 2, abstencións 3, PSDG, PSOE, Nega e agrupación de electores adiante por proceso e a lei, por lo tanto, dictaminado favorablemente para levar o pleno a consideración. Ben, recoñecemento extrajudicial de crédito número 1/2026. A proposta que traemos é unha aprobación dun extrajudicial por importe de 55.483,42. Son facturas todas que entran depois do 24 de decembro, a maioría delas de facturas eléctricas, e o importe, como ben dixon antes, 55.483,42. Moi ben. José Manuel, ten turno a palabra. Fátima, ten turno a palabra. Nada, eu estive revisando o informe de intervención a este respecto. Bueno, como sempre, vostedes están contando que están facendo unha moi boa xestión e que sempre teñen un cumplimento exquisito das normativas. Bueno, en setembro de 2023 foi parroquia por parroquia explicando que era unha retención de crédito, cun modelo, explicando que todos os gastos que facían tiñan retención de crédito aprobada polo interventor, que o interventor lle exixía ter sempre retención de crédito axeitada. Pois agora, neste informe de intervención diante desta interventora, pois está recollido que para evitar que este recoñecemento extrajudicial se repita na mesma situación o ano seguinte, sería conveniente que, con carácter previo a adquisición de calquera compromiso de gasto, se solicitase a correspondente retención ou certificado de disponibilidade de crédito. É dicir, que aquilo que empezou vostede cumplindo, agora xa non o está cumplindo. Bueno, pois solamente destacar isto, nada, eu non vou ser quen de deixar que se queden sen pagar as facturas. O meu voto será de abstención, pero reseñar que todas esas cousas que vostede facía diante do interventor anterior, cumplindo coa normativa, xa non as está facendo. Moi ben. Roberto, ten uso a palabra. Votaremos a favor. Juan Ramón Torrado, ten uso a palabra. Xosé Lois, ten uso a palabra. Ben, ao longo da legislatura o PSOE sempre aprobou que se aprobaran os extrajudiciais para que os proveedores cobraran canto antes. En esta ocasión imos facer o mesmo, imos apoiar esta proposta, sempre pedindo que canto antes se poida proceder ao abono das facturas correspondientes. Moi ben, procedemos á votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións.
Segundo punto do orden do día, punto 1, punto 3, señor secretario. Aprobación do ditamen de proposta de aprobación do expediente de modificación orzamentaria 5/2026, suplemento de crédito 1/2026. Para facer constar que a Comisión Especial de Contas, reunida o 22 de maio de 2026, ditaminou sobre o asunto citado, con expediente completo, pasou a votación do asunto, tendo o seguinte resultado: votos a favor 2, do Partido Popular, e a abstención 3 do PSDG a PSOE, a PIN, ESCO e BNG, quedando, por lo tanto, ditaminado favorablemente para elevar o pleno da corporación. Ben, o que traemos nesta proposta é aprobar o expediente de modificación de crédito número 5/2026 cun suplemento de crédito 1.26 por un importe de 110.458,31. Deses de 110.458,31, 45.350,81 van para pagar estes 50.000 dos que falábamos antes de facturas que entraron do 24 de decembro hacia adiante, e os 65.000 restantes, 65.107,50, vai para dotar crédito para a compra dunha finca no centro de Ponteceso destinada a aparcamento no Parque das Bouzas. Moi ben, ten uso da palabra José Manuel. Bien, simplemente, si nos fixamos que levamos xa 5 suplementos de crédito, un orzamento que acabo de decir, número 5, acabo de decir usted, non sei. No, es o expediente de modificación número 5, suplemento de crédito 1. A modificación 5 porque hai alteracións de crédito, cando non dá unha subvención ou demais. Eu o que quería dicir é que o terreos estes que tanto, digamos, peleei eu para que se fixeran estes, levan exactamente 8 anos nos orzamentos para poder facer as expropiacións deses terreos, pero está falando vostede sempre de un aparcamento, e eu quero recordarlle que é un sistema de zona libre, polo tanto, o do aparcamento vai entrar moito con comiñas, é dicir, terá que ser un parque no que se poida, digamos, utilizar algunha parte como aparcamento, non para facer o aparcamento. Polo tanto, non caben aqueles todos os coches que vostede decía. Ou creo eu, vamos, a non ser que faga vostede un cambio de ordenación do sistema xeral. Moi ben. Fátima, temos a palabra. Pois eu tanto vou facer unha única intervención para este punto e o seguinte, que teñen unha redacción similar nos informes. Bueno, despois de todos estes 3 anos dicindo que non hai cartos, chegamos o 27 de maio de 2026 a un ano das eleccións, e di nos informes que hai 445.203,23 euros de remanente de tesourería para gastos xerais. É dicir, que non só se priorizou en liquidar a débeda dos bancos antes de tempo por diante das necesidades dos veciños e das veciñas, co que iso supón de deixar de facer investimentos necesarios, senón que a maiores preferiu vostede deixar de investir case $500.000 de euros e deixar paralizado todo durante 3 anos, dicindo sempre que non había cartos para agora gastar a más cheas en calquera cousa. O meu voto será de abstención, e vostede o que dispón o orzamento, pero, bueno, está ben recalcar e deixar de manifesto que o que vostede estivo facendo, manter paralizado o Concello durante 3 anos para gastar agora a más cheas. Roberto Andrade, temos a palabra. Nós, da nosa línea de apoio ao goberno, votaremos a favor. Partido Galego, Juan Ramón. Partido Socialista, Xosé Lois García Carballido. Ben, o PSOE vai sempre apoiar as modificacións orzamentarias, como así fixemos ao longo de toda a legislatura, para facilitar
os investimentos, sobre todo investimentos que son favorecedores dos servicios públicos. Se ven, este apoio tamén é para recordar ao alcalde que cando foi o debate do orzamento nos ofrecemos e o noso voto favorable se incluía unha partida para a reforma do plan xeral, vale? Para abrir o plan xeral a todo o pobo de Ponteceso, a todas as parroquias, e que todo o mundo poidera facer aportacións, e que esas aportacións se atenderan desde o diálogo que non houbo no anterior plan xeral, que houbo unha falta de diálogo, non se atendeu a máis de 500 alegacións que se presentaron e ni siquiera se rexitaron individualizadamente con algún motivo. Entón, nos imos aprobar este punto, máis o seguinte punto tamén, que tamén é de tipo de modificación orzamentaria, pero imos a seguir reivindicando que, xa que vai a facer unha xestión activa do orzamento en vigor, e que vai a conseguir, digamos, novos aforros ou a reinversión do remanente. A legislatura empezou xa con 2.700.000 euros nas contas do Concello, que esa foi a ata de arqueo que asinamos vostede máis eu cando foi esa sesión inicial. Pois, se está disposto a reinvertir parte do remanente a unha xestión activa do orzamento, imoslle volver a pedir que teña en conta esa solicitude de abrir o plan xeral á participación pública, dunha reforma puntual do plan xeral para aqueles aspectos que foron máis lesivos ou simplemente porque, por exemplo, as áreas de reparto non se desarrollaron, non se favoreceu a construción de vivenda, que é algo moi necesario. Nosa moción que traemos hoxe, unha delas, é sobre vivenda asequible, é o principal problema hoxe de España, a falta de vivenda, tamén de Ponteceso. Entón, nos imos a pedirlle outra vez ao alcalde que teña en conta esa solicitude do Partido Socialista. Ben, este goberno síguese movendo na mesma línea que se moviu desde que empezou, sendo escrupuloso no gasto. Ten razón vostede que non sempre son capaz de conseguir que todos os gastos teñan unha retención de crédito, ben non sabe Dios que loito todos os días contra eso, pero que si non estou de acordo con vostede é que me diga que agora invirto cando antes non invertía. Quero yo recordar que este goberno ten 72 obras terminadas, 72 desde que empezamos. 72 non fui onte, foi desde o primer día de que empezou a legislatura hasta hoxe, 72 obras terminadas, certificadas e pagadas. Vale? Que o remanente ten un uso determinado, que usted o sabe ben, cal é o uso, que o recordou a señora interventora nun dos plenos, vale? É que o goberno siga a mesma línea. Vamos a traballar hasta o último día, sin descanso, facendo obras, anunciando obras que si fixemos, non anuncios que non estaban plantexados, nin anuncios estériles, non, nós anunciamos o final dunha obra, non anuncio o príncipe, non. Cando acabamos, digo, hoxe acabamos esta obra, non vendo fume, non fago anuncios de piscinas olímpicas, nin fago anuncios de pistas increíbles, non, anunciamos as cousas que acabamos, e neso non vou a cambiar. Entonces, que usted me diga o que me dixo, pois, como comprenderá, xa casi me dá igual. Xa casi me dá igual o que este pense de min. O que teño claro é que estamos seguindo unha línea, non vamos a parar de facer obras, vamos a facer obras hasta o último minuto, e o resultado xa se verá dentro dun ano. Se traballamos, se non traballamos, e se non traballamos, isto é fácil, esa xente que estamos aquí, temos que quitar daqui. É sencillísimo, e irei para onde está usted agora. E sí que serei máis construtivo do que vostede, porque nada do que fai o Partido Popular aquí está ben feito. Pero, vou recordar por último, para terminar, que fai uns días apareceron 800.000 euros da DIPO, na cal gobernan vostedes, xunto con vostedes. Eses 800.000 euros sabe para que son? Para amortizar deuda. Usted que se metió comigo por saldar a deuda bancaria, como hoxe dixo diante de todos os veciños que o alcalde priorizara saldar a deuda bancaria, pois os seus na DIPO acabanos de dicir, señores, teñen aquí un POS que non se ejecutou na legislatura anterior de 800.000 euros e saben que teñen que facer con ese POS? Pagar o PAI. Non protestamos, pagamos PAI, liquidamos o PAI. Cambia de cojones o conto,
Cando é aquí, amortizar deuda está mal. Eu vou a favor dos bancos. Usted na súa casa, se ten un crédito, usted non amortice, sigue pagando intereses. Non, eu aquí non. Se teño un crédito, pago. E intento amortizar intereses. E cando a Diputación me di, estes 800.000 son para pagar deuda, sabe que facemos? Pagamos deuda. ¿Podo responder? Sí, sí, está claro. A diferencia está en que eses 800.000 euros súmanse a todos os outros centos de miles de euros que ten asignado o Concello para o post de obras e de servizos sociais. E vostede estaba amortizando débeda sen investir e mantendo paralizada o investimento en Ponteceso. 70 e pico de obras, ya acabo de decir. Bueno, xa veremos, despois comentamos. Ben, procedemos a votación. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Siguiente punto de orden do día, señor secretario. Ben, seguinte punto, aprobación do ditamen de proposta de aprobación inicial do expediente de modificación orzamentaria 6-2026 de crédito extraordinario 1-2026 para facer constar que a Comisión Especial de Contas reunida o 22 de abril de maio de 2026 ditaminou sobre o seguinte asunto que o citado anteriormente, pasouse a votación do asunto obtendo o seguinte resultado, votos a favor 2 do Partido Popular, abstencións 3 de PSA, PSOE, PINESCO e BNG, quedando, por lo tanto, ditaminado favorablemente para elevar a este pleno da Corporación. Ben, aprobar, traemos, pedir ao pleno aprobar o expediente de modificación de crédito 6-2026 a través dun crédito extraordinario número 1-2026 por un importe de 10.132,61. Son o exceso ese dos 45.000 que iban ao suplemento, máis os 10.000 que van ao crédito extraordinario. Suman 10.132,61. José Manuel ten turno da palabra. Fátima ten turno da palabra. Roberto, Juan, Xosé Lois. Ben, moitas gracias. Nós imos votar a favor, como dixemos antes, para facilitar ese traballo de investimento, pero sí que temos que pedirlle, por favor, o alcalde e o equipo de goberno que o apoia, que se manifeste sobre a nosa solicitude de o tema do plan xeral, que nos diga, por favor, se ten algunha previsión, se ten na próxima modificación un suplemento de crédito que vexamos, vamos a ver efectivamente que hai unha partida ou que fixo as xestións correspondientes para que a Xunta, igual que fai en todos os concellos que reforman o plan xeral despois de que hai unhas normas que modificaron o urbanismo, vale, desde o ano 2013, 2012 que se iniciou o plan anterior, houve moitas normas que modificaron o urbanismo, co cal a Xunta sí ten argumentos para apoiar financieramente esa reforma do plan xeral. Entón, pedímoslle, insistímoslle que nos conteste se vai a facer algún movimento nese sentido. E despois, por contestarlle un pouco as alusións que fai sobre obras fantásticas ou maravillosas que nunca se realizan, a ver, nós creemos que sí que se realizaron obras moi transformadoras e de gran impacto no Concello de Ponteceso. Obras que agora tampouco vemos pequenos melloras viarias ou algúns abastecimientos, pero non vemos nesas 72 obras, pois mira, por mencionarlle 3, a reforma da Ponte da Garga, pois é unha obra que está aí para 100 anos ou para 150 anos, se Dios quere, que non veña ningún desastre, pois está aí esa obra consolidada, que levaba moitos anos San Jones sin ter unha obra desa magnitude. O acceso do Petón aos Seixos de Tella, onde houve moitas cesións de terreo gratuitas, pero antes non pasaban nin dous coches a par e agora pasan dous camións, un a par de outro. Son obras moi transformadoras. Ou os 500.000 euros do campo do Pinguel, con ese céspede artificial FIFA Quality Pro, que é dos mellores da Costa da Morte. Podíamos seguir así. Entón, pois, eso era por contestarlle as alusións que fixo sobre o tema ese. E despois, cando falamos dos créditos bancarios amortizados, eu quería facer unha distinción. As obras do PAI foron obras licitadas, como manda a Diputación, con descontos e con
descontos que serviron para facer outras obras, no? Digamos, con baixas. Os créditos bancarios que nós tuvemos que amortizar e que vostede completou cando estábamos gobernando, por exemplo, o crédito do plan de axuste de casi 2 millóns de euros, eso eran todo facturas que non tiñan procedimento, que apareceron aí cando foi o plan de axuste. Entón é moi diferente. Vale, un PAI, pois hai unhas obras licitadas cun plan da Diputación e outros son, digamos, un montón de facturas, casi 2 millóns, que apareceron cando foi o plan de axuste porque mandou o goberno do Estado abrir os caixóns e sacar todas esas facturas. Pero, bueno, o noso voto é favorable, pero tamén a nosa exixencia e a nosa solicitude que nos fale do plan xeral. Ben, plan xeral. Falouse con Monte Oliva, estamos pendentes nos próximos días de ter un orzamento do que costaría facer a modificación puntual ao plan xeral. Falta de procedimento. Xosé Lois, recórdolle que no primeiro ano de legislatura usted está criticando a falta de procedimento de facturas do anterior goberno do Partido Popular, que usted cando chegou aquí, e máis os seus socios de goberno, tiveron que asumir. Hai algo que nos diferencia e nos diferenciará sempre a vostedes de nós. Primeiro tema fundamental, non lle fixemos unha quita a nadie. A nadie. Eu non fun a ningún taller amenazando, nin fun a ningún constructor amenazando, non fomos a nadie. O único que fomos pedir, sabe que fomos pedir? Plazo para pagar. Pedimos plazo. E pagamos todo. Incluso as súas cousas sin falta de procedimento. Recórdolle. Parque infantil. Existía procedimento aí. Feito uns días antes das eleccións. Hoxe nunha das mocións fálame de carpas. Revisei as carpas todas que vostedes deixaron sin pagar. O sea, seamos un pouco serios. Seguro que nós estamos facendo moitas cousas mal. Seguro. Pero o que non facemos é ir a unha parroquia como foi vostede fai un mes cunha diputada provincial explicarlle a parroquia o que consistía un pos e que podíamos meter o pos todo nesa parroquia. Eso nós non facemos. Nós fomos ali, demos a cara e dixémoslle, non toca, só vai ir Bardallo. Eso foi o que fixo o alcalde. Para min era máis fácil dicirlle a todo o mundo, sí, facemos abastecimiento en Bardallo, Limiñoa, a Meixenda, en todos os lados, a Ourada, en todos os lados. E tuvo que ir ali a dicir que non. Que lle parece? Que é fácil eso? Non é fácil. Pero dixo unha verdade, Este ano licitas agua de Bardallo. Eso sí que é verdade. Vale? E despois, dígame un solo anuncio, que o fixera e que non cumplira. Eu dos seus sí que podo dicir moitos, Dos seus sí que podo dicir moitos. E salven o exemplo, todo o mundo que está aquí sabe os exemplos. Vostede prometiu unha piscina olímpica en Ponteceso que non a ten nin Arteixo. Fálame do Ponte da Garga. Hoxe tuvo nunha reunión onde me falaron do Ponte de Sabarido. Veu vostede co presidente da Diputación anunciar o Ponte de Sabarido. É vostede, Foron ali e dixeron, vai, o Concello Ponteceso vai a ter unha obra no Ponte de Sabarido por tantos millóns de euros. Donde está? Senda de Lestimoño. Donde está? Nós dotamos 2 veces crédito da Senda de Lestimoño. Donde está a Senda de Lestimoño? Ben, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Seguinte punto de orden do día, señor secretario. Para facer constar que a Comisión Informativa de Asuntos Xerais reunida o 22 de maio de 2026 e tamén o seguinte asunto, a aprobación do ditame de proposta de aprobación do convenio de colaboración interadministrativo entre Portos de Galicia e o Concello de Ponteceso para executar as actuacións de humanización do viario de acceso ao Porto de Corme. Visto o expediente, pasos a votación do asunto, tendo o seguinte resultado de 2 votos a favor do Partido Popular, de 3 abstencións do PSDG, PSOE, a PIN-ESCO e Bloque Nacionalista Galego, quedando, polo tanto, informado, dictaminado favorablemente para aprobar o pleno da corporación. Ben, traemos ao pleno a petición para aprobar un proxecto importante para Corme,
un proxecto que comprendería desde a baixada da iglesia hasta a entrada do muelle. E a humanización de todo ese entorno, cambiando servicios, abastecimiento, saneamiento, pluviales e luz, e con un importe de 800.000 euros, donde o Concello ten que facer unha aportación de, se non me equivoco, 60 e pico mil euros. Entón, isto é un convenio que firmamos con o anterior conselleiro de Pesca e co presidente de Portos, e temos que facer unha aportación deses 800 de 61.033,35. Ben, José Manuel, ten turno da palabra. Fátima, ten turno da palabra. Bueno, eu pedín copia deste proxecto, agradezo que se me fixera chegar o proxecto de construción desta obra. Logo de revisalo dende a miña calidade de enxeñero técnico de obras públicas, pois a verdade é que entendo que é unha renovación do vial, non entendo por que se dotado o termo de humanización cando se lle está dando un valor pois medioambiental, como unha valorización extra, cando non hai ningún dos materiais que se dispoñen que axuden a baixar a temperatura na vía, non hai, podíase aproveitar para incrementar a zona, o pavimento verde, incorporarse xestión sostible do drenaxe, outra serie de cousas que normalmente deberían acompañar as obras que se chamen de humanización e que non están, botoas en falta e cambian de ser unha humanización a ser unha renovación dun viario. Non me vou opoñer esta obra, pero tanto me dá que a execute o Concello ou Portos de Galiza. Entón, voume abster. Roberto, ten uso da palabra. Felicitamos ao Goberno por conseguir esta obra para o Concello e votaremos a favor dela. Juan Ramón ten uso da palabra. Ben, Xosé Lois ten uso da palabra. A favor. Ben, procedemos ás votacións. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Punto 2.1, señor secretario. Pasamos á parte de control. Dase conta das resolucións ou de decretos da alcaldía suscritos desde 1 de abril ao 29 de maio do presente ano, con número 220 ata o 322, 122 decretos. Vale, José Manuel, algo que decir? Fátima. Eu teño varias cuestións, pero as tiña plantexadas en preguntas. E aquí non hai nada de... Vale, Roberto, Juan, Xosé Lois. Ben, punto 2.2. Moción de urxencia. Ben, empeza a plantexar as mocións. Empezamos por vostedes, José Manuel, presenta as súas. José Manuel Posever, voceiro da Pinesco no Concello de Ponteceso, ao abeiro da legislación vixente, presenta a seguinte moción para o seu debate en pleno. Exposición de motivos. En Corma Aldea, a altura do número 77 nos Caízos, os veciños e veciñas levan dende ao verán pasado con cheiros insoportables na rúa e nas propias casas. Postos en contacto os veciños co Concello para reclamar o amaño das instalacións, estiveron na zona uns empregados, así como o alcalde e o concelleiro de obras. Limparon un rexistro e romperon a canalización en 3 puntos para que as aguas correran pola beirarrúa, provocando cheiros e contaminación pola zona. Non houbo máis actuacións e a situación sigue insoportable. Por todo isto, o Grupo Municipal a Pinesco propón ao Pleno do Concello a adopción do seguinte acordo: instar o Goberno Municipal a reparar esta desfeita de modo urxente para que as familias poidan vivir nunha zona xa bastante degradada de por sí e que estes lugares poidan acoller familias para que o entorno rural non desmoreza. Ben, a seguinte, por favor.
podes ler a seguinte. Sí, despois todo. A seguinte. Sí. José Manuel Poseverdes, voceiro do Grupo Municipal A Pinesco, no Concello de Ponteceso, a beiro da legislación vixente, presenta a seguinte moción para o seu debate en pleno. Exposición de motivos. No último pleno da Corporación do 8 de abril do presente, a PIN preguntou polas obras da pista Picoto-Gondomil que víamos paradas e que o prazo de execución das mesmas rematara. O señor alcalde contestou que esperaba que a PIN pidiera perdón pola pregunta dado que estaba a obra rematada, que había que patear máis as obras e que alguén da Xunta pasaría o día seguinte para inspeccionar as dúas obras. A obra en cuestión formaba parte do contrato no que se levaban a cabo actuacións en Canasteves e no citado Picoto-Gondomil. No proxecto aparecen as distintas partidas, pero o máis importante en canto a cantidad de material é que, sin dúbida algunha, notaríase na obra é a base de firme de Zahorra cunha cantidade de 750 metros cúbicos e que iría compactada con 15 centímetros de grosor por toda a pista, 1115 metros de largo por 4,5 de ancho por 0,15 de grosor. Esta obra foi certificada e pagada por decreto da Alcaldía con expediente 2025 G000-000-827. Dado que as obras non están rematadas, casi poderíamos dicir, sin empezar, é polo que o Grupo A Pinesco propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar ao Goberno Municipal a que explique por que non está rematada a obra do Picoto-Gondomil e por que se aprobou a certificación número 1 do acondicionamento dos camiños municipais de Canasteves a Picoto-Gondomil. 2. Instar ao señor alcalde a que pida perdón polas declaracións no pleno anterior sobre este asunto. A terceira. E a terceira moción, José Manuel Poseverdes, voceiro do Grupo Municipal A Pinesco no Concello de Ponteceso, ao beiro da legislación vixente, presenta a seguinte moción para o seu debate en pleno. Exposición de motivos. O día 16 de novembro de 2025, con motivo dunha gran tromba de auga no lugar de Sonmontes, un muro de cierre da casa número 3 deste lugar derrubouse parcialmente pola entrada de auga desde a estrada. Dase a casualidade de que, mentre isto sucedía, a canalización feita polo Concello para desaugar non verquía auga ninguna. Parece ser que debido á cantidad de material procedente dos incendios do verán. O certo é que a auga entraba en gran cantidade pola finca e que fixo que o muro non aguantara a presión da mesma e se derrubara. A canalización, que debía recoller a auga, vai pegada a dito muro, pero a auga non ía por ela, non por dentro da finca. A propietaria da casa solicitou ao Concello que o Concello amañara o muro, pois entendía que era responsabilidade do Concello ter uns desaugues limpos e preparados para a recollida de augas e non estaban. Despois de distintos informes técnicos, o Concello desestima a petición da propietaria da casa, aducindo que foi o muro o que fixo de pantalla para que correra a auga, cando en realidade a auga tiña que correr por fora da súa propiedade e non por dentro, polo que o Grupo Municipal de A Pinesco propón ao Pleno do Concello o seguinte acordo: instar ao Goberno Municipal a que revise a proposta de revisión desestimatoria, revise os informes periciais e estime o informe pericial independente. Entendemos que o Concello é responsable do mantemento das infraestructuras municipais e, polo tanto, é responsable da caída do muro. Ben, votamos a urgencia das mocións que presenta o Grupo APIN. Votos a favor. Ben, a miña pregunta é a seguinte: desta última moción que nos trae vostede, esta señora cercase ao Concello, o señor concelleiro de Obras Amoseu asistimos a ver o siniestro, pedimos ao técnico municipal que se persone, que dictamine, fai un dictamen, automáticamente a señora nos di que non está de acordo. Como usted sabe, traballa con xente cercana ao mundo asegurador, como a min. Pedimos á compañía de seguros que se pronuncie, dictamina, e, como isto, ainda creíamos que non era suficiente, Consello Consultivo dictamina e opina o mismo. A miña pregunta agora cambia, vai para usted. Usted con estas tres cousas
con estes tres informes, técnico municipal, compañía de seguros, Consello Consultivo, pagaría? Eu non estou falando de que se ten que pagar ou non ten que pagar. Estou dicindo se pode revisarse, e a proposta de revisión desestimatoria, eu, dende logo, digan o que digan algúns, eu non entendo que eso sexa, como din algúns peritos, porque non o entendo. A prova está en que a auga non iba pola zona de fora da súa propiedade, senón que entraba xusto por dentro da propiedade e derrubou o muro. Os vídeos están aí para velos, non hai ninguna... Eu estiven ali. Que? Que eu estiven ali. Eu tamén. Eu volví a facer a mesma pregunta. Técnicos municipales, compañía aseguradora, Consello Consultivo, din que non, eu pago. Usted contésteme, usted se estuvera no meu puesto pagaría? Pois, por suposto, se eu creo... Contra os informes? Que? Os informes, bueno, o da compañía de seguros, polo que eu oí, a compañía de seguros ni siquiera foi ali a ver o... Simplemente fixo un copia-pega do informe de pericial do técnico municipal e nada máis. E o do Consello Consultivo non o vin, non o cheguei a ver. Pero de todos os xeitos, repito... Usted cree que nós, se tuviéramos a mínima posibilidad de pagar eso, que seremos tan salvajes como para non pagalo? Mira, eu o único que lle estou dicindo é, xa que estuvo ali, porque eu sei que estuvo, a tubería por onde tiña que sair a auga, non salía auga. Donde se atascou? Que? Donde se atascou? Atascouse na carretera. Na carretera? De quen é a carretera? A miña non é. Do Concello tampouco. É un AC. E desde o primeiro minuto lle dixen a propietaria que se estaba equivocando a quen lle estaba reclamando isto. O atasco ven, porque Constantina Maseu sí que estivemos ali, ven nunha arqueta que hai na C, na parte de riba, é onde está o atasco. Non na carretera do Concello, na pista que vai para baixo, non, o atasco está arriba. A auga desborda por encima da carretera da C. Vale, o atasco está, cando ven un incendio, tira pedras e o cable de R máis o cable de, non sei se era Fenosa ou quen era, queda na arqueta, obstruye a arqueta e a auga desborda a C e cae na finca da señora, tira o muro. Totalmente de acordo, eu vin como lle tirou o muro. Vale, eu quero lle axudar a señora, pero que non pode facer é pagar algo contra informes técnicos. Entonces, buscamos unha solución e un encantado de pagarlle a señora o muro. Para min é moi fácil dicir a señora, pagamos o muro. Non se preocupe, coa xunta interventora, retemos crédito e pagamos o muro. Eu entendo que o Concello debería ter, supoño que terá unha póliza de responsabilidade civil. Demos parte, a póliza de responsabilidade civil, estou dicindo, demos parte. Eu non o vin, esa parte non o vin. Estou preguntando, podo falar? Se o quere ver, deixamos de ver. Deixamos de ver que non hai problema ningún deixar de ver os informes. Vale, eu non son quen fago os informes. Non sei se fai usted, a mí esa parte non me va. Eu estou dicindo, se é posible, que se revise, que se mire, eu non estou pedindo unha cosa do outro mundo, que se revise todo este proceso, porque non entendo, sigo sin entender, o porqué se unha propiedade privada que o tirou a unha auga que sexa da administración que sexa, pois alguén terá que facelo. Eu non sei quen é, se é vostede, o Concello, se é a administración da Xunta, pero de todos os xeitos a canalización final, que o que estou falando, é a canalización e do Concello. A canalización final, se estaba atascado no medio, adiante ou atrás... Non, eso é fundamental. É fundamental eso, non pode decir no medio atraso, non, nós estivemos ali. Está atascado na AC, na arqueta da AC. Nós sí que estivemos ali, José Manuel, nós sí estivemos, Constantina Maseu. E o atasco está na AC, na arqueta da AC. Non na parte final. Na parte final é por onde sale a agua. Podríase buscar unha solución modificando a mellor que a moción. Vou buscarlle algo encaixe para que poda... que se poda encaixar unha solución, pero claro, habría que modificar a redacción da moción.
A moción, claro, aí habría que cambiar a moción para poder votar a favor, para que teña caixa legal. Habrá unha administración que sí que sea responsable para que Claro, a mañana sea administración. pero José Manuel se esa posibilidad de poder modificar a moción. A ver, a min isto, por suposto, eu fixen de correo para unha persoa que me veu pedir este tema. Estou disposto, por suposto, a negociar todo, pero, bueno, dentro de o que non se pode, creo, dicir que é culpa en este caso da persoa, da dona do, que é unha muller, da dona da casa. Entón, pero hai a dificultade de facer unha moción, primeiro, con respecto a unha cuestión persoal, e sobre todo que teña en caixa a vista das alegacións que acaba de facer o alcalde. Porque entendo que esta moción en sí non a podemos votar a favor, tal como está redactada. Por moito que queramos axudarlle a esta señora. Ten o turno da palabra, Fátima. Sobre isto que se está comentando de alguna administración será responsable, que foi deste plan posterior aos incendios que lanzou a Xunta, que moito publicitou, que interviña en todos os concellos afectados, poñendo reténs para que a escorrentía non arrastrara os troncos e as cinzas para baixo do monte. Que pasou con eses reténs? Funcionaron? Non funcionaron? Fixose o anuncio, realmente aquí non se fixo ningún destes reténs, ou por que ese material que atascou este sumidouro do vial, por que chegou aí cando se supón que había este plan para reter todo o material no monte? Ben, os reténs, se quere, acompañámosla a velos, están feitos todos no Concello de Ponteceso. Todos, absolutamente. Nos cauces dos regatos todos están feitos os reténs a través da Consellería de Medio Rural. Se quere, acompaña o noso técnico de emerxencias a enseñarlle onde están instalados. Neste caso en concreto, baixa pola pista aquela que está no transformador, onde está aquela arqueta, e atasca aquela arqueta. Vale, ali non hai retén posible que facer, o que hai é un atasco, sí, e nós, desde o minuto 1, tal como decía Roberto, dixemos a señora, joder, formula a reclamación contra alguén, ou métanos a todos no mesmo xogo, meta a Xunta, meta o Concello, meta a quen isto estime. Eu non lle podo dicir a alguén a quen lle ten que reclamar. Tan pronto ela estima que lle ten que reclamar ao Concello, eu o que teño que facer é, vale, pois técnicos, informen. Fixo informe o técnico municipal, ela dime, non me convence, vale, e nós o que facemos é dicirlle, Compañía de Seguros do Concello, Póliza de Responsabilidade Civil, temos isto por rexistro de entrada, por favor, proceden e dictaminan. E acabado eso, ainda collemos, dicir, para curarnos en salud, Consello Consultivo. Que máis podemos facer? Eu non digo que vostede teña que facer nada, pero poño en cuestión que se fixeran todos os reténs. Faríanse certos reténs que se proxectaron ou que se preveron, pero que non se prevera como reter os arrastres da choiva que van a afectar e atascar un sumidoiro dunha vía principal, pareceme un pouco peligroso, porque pasou isto, pero igual podía haber levado para diante a un trozo de carreteira. Entón, supoño, eu non sei exactamente, pero supoño que alguna fórmula habería para facer aí tamén un retén da forma que fose, cando estamos afectando a unha vía principal. Eu non digo que vostede teña que darme resposta a isto, pero eu cuestiono o que vostede di. Eu explicolle. Non creo que sexa vostede quen teña que dar a resposta a isto, a un plan da Xunta que non sei como... Eu patei os reténs todos que fixo a Xunta neste Concello, pateeinos, estuvo incluso en algún momento cando se estaban instalando, e todos afectan a regatos. Vale, todo o que se pretendía con aqueles reténs era que a cinza que non acabara ou que intentase acabar na súa mínima medida posible nos regatos. Eso foi onde se fixo os reténs. Vale. Se cadra, se vostede ten a posibilidade, traslade que no seguinte plan se teña en conta tamén as afeccións ás infraestructuras como as vías principais. Estamos falando dunha pista que é un terreno que non é un monte, unha gran altura.
foi nos días que máis choviu, as aguas todas continuas seguindo, non estamos falando dun sitio que sea un monte largo onde fora arrastrado, de feito non é monte arbolado pola parte de arriba, é monte baixo, todo o que arrastrou, pero arrastrou areia, pedra, algo de todo, pero foi pola cantidad de agua que estuvo chovendo. Considero que nada teria que ver polo retense, o que se prendía por retense era que a agua non acabara nos ríos, e a ceniza, mas todo non acabara nos ríos, e despois, lógicamente, que non acabara indo ao mar, como foi técnicamente imposible, que non había máis que mirar para o mar, aqueles días de tanta agua, non había máis que mirar para o mar para saber que pouco recuperar. Usted dixo que estuvera ali, non? Entón, estuve ali, vai un canal antigo pola parte dentro de fin. Viu un... Non o vi. A ver, se estuve ali, tiña que verlo. Non o vi, por dentro da finca non o vi. Pois hai un canal por parte dentro da finca, onde foi auga toda a vida, dito pola señora demais. E depois hai un anaco do bloco novo feito, sí ou non? Sí. Se anaco do bloco ten un burato de 20 por 20. Non dou abasto, de dous buratos que ten, non deron abasto, e a foi para baixo, e levaron, hai que decirle, toda a verdade. E a xirma non se atascou por nada de nada, foi un cable, pero a agua seguía por baixo, que eu sei tudo en ali, e sei como está. Bueno, entonces eu non vi. Vale, pois o canal está ali, que? O canal está ali, non está desfeito. Pero o canal, o que está feito de agora, que por certo... Iba cheo, pero iba por outro lado tamén, ao outro lado. Non iba cheo, non levaba auga. Estaba cero. A auga corría por todos os lados, menos... Pero eso vai con un cinemintado ali. Bueno, xa está. Vale. Eu non veño aquí a discutir, vale? Eu tampouco, pero non me digas, estás mentindo se me dices que non lo... Non, eu non minto, eu fago como o señor alcalde, non minto. Pero agora estás mentindo. Non. Igual que mentiche antes co ponto do tubo, como nós cortalo. Como? Que O tubo? tubo do alcantarillado. Que fomos nós cortalo. Esa é outra mentira. Esa parte non a sei. Esa sí que... Pero non a sabes, pero dis que fomos nós cortalo. É que se grababa. Mire, estamos en outro... Non sabes, pero dilo. Hai que saber o que se di, Tranquilo, que estamos en outro tema ainda. Non, pero é verdade. Nós podemos plantear o tema, non hai problema ningún. En plantear o tema e recomendarlle á señora que formule. Nós non podemos formular a reclamación contra a Xunta, ten que ser o interesado que ten que formular a reclamación. Nós, é que a parte que yo dixo, joder, non hai problema ningún. A asesoría jurídica do Concello axúdeche a plantear a reclamación. Eu creo que era bo que disparase contra cantos máis persoas podese, contra cantos máis entidades podese. Cerrouse en que tiña que ser o Concello quen tiña que pagar. Eu non teño problema ningún, nós non temos problema ningún, nin Juan, nin Roberto, en pagar isto, joder, pero temos que ter informes que nos acrediten que podemos pagar isto. Vale, e se os informes din que non podemos pagar, hostia, eu non podo ir contra 3 informes por moito que a señora se me enfade. Vale, e insisto, estamos dispuestos a volvernos a sentar ca señora e a aconsellarlle o que ela estime, a propiedade dela. Vale? E aquí estamos obviando, porque non quero que isto sirva como excusa, non quero que sirva porque a señora, isto saliu nun tema en conversa con ela, as señoras ten un muro sin licencia. Isto para mí non é excusa, vale? Dame igual, vale? Dame igual. Pero a señora tamén ten que entender que, ostras, buscar que o Concello repare un muro cando non temos claro que a causa do derribo do muro sea culpabilidade do Concello, hostia, eu así yo expliquei a María Ángeles. O que di Roberto, sin problema ningún reformular a moción, sin problema ningún en darlle unha nova intención a isto e intentalo sacar adiante, pero tenemos que sentar con ela e a facerlle entender que ten que reformular a reclamación. Pero, a ver, vostede como máximo responsable do Concello podería, digo eu, que podería facer digamos, un traslado deste problema que ten unha veciña de Ponteceso a Xunta de Galicia e a ver como... Pero... Eu teño unha moción que poderíamos cambiar o título, se vos parece ben, que vos estamos revisando, sería para que o Concello de Ponteceso se
perxudicados por esta obra para poder dictaminar os responsables para poder arranxar ou algo así, se vos parece ben. Se é posible, se é legalmente posible que esa moción poda prosperar. Responsables si os hai. Para dictaminar os posibles... Ojalá encontremos un responsable para poder axudar, pero ten que haber un responsable. Posibles responsables... Xosé Lois, ten o turno da palabra. Moi ben. Nós sí que queremos apoiar esta moción de APIN, si ben tamén estamos abertos a que haxa calquera tipo de emenda que se poda facer, non de apoiar a señora para que reclame a outra persona. A ver, eso tampouco é serio. O que está claro é que aí houve un problema, que se derribou un muro por unha enchenta, porque esas augas baixaron descontroladamente cando non tiñan que baixar descontroladamente encima do muro. Entonces, eso ponnos diante dos fuciños que hai un problema coa recollida das pluviales. Cando hai enchentas e cando chove moito, hai zonas con moita pendente, non só en Cormaldea, sino, por exemplo, no Couto tamén, e temos que facer algo. Temos que mirar de pedirlle á Xunta, se é a titular da estrada, ou facernos o posible nos terreos que sean municipales ou en vías municipales, para que non volva a pasar eso, porque o que se pon de manifesto é que se mañá hai outra enchenta como a que houve ese día, pois vai a volver a pasar o mismo. O muro non vai volver a caer porque xa caíu, pero a auga vai a seguir indo por aí, igual que lleveu encima do muro. Entonces, eu creo que o sentido da moción que podíamos reformular se José Manuel está favorable é que se faga algo para que ese problema se arranxe. A ver, sendo breve, por exemplo, aí xusto antes do Perillán, na legislatura pasada, aí había un desbordamento seguido do río. A petición do Concello, Estradas da Xunta, pois fixera unha obra e cambiara o tubo todo, poñendo un de gran dimensión. Creo que aí non volveu a haber desbordamentos. Nesas fechas? Daquela non... É dicir, cada vez que chovía moito, 112. Carretera tal, ameaza, porque había un río por encima da estrada. Pero bueno, hai máis sitios. No Couto, antes de chegar á rotonda, baixan as augas por aí a toda mecha, e hai unha arqueta que pasa por debaixo da estrada, que fixo carreteras, cando reformou a carretera, sería o ano 2006 ou así. Eso tampouco funciona, porque cando chove moito, a auga desborda completamente a recollida da carretera e baixalle aos veciños do Couto polo medio dos prados e hasta as casas. E chegalle a parte de atrás das casas. Non lles inundou a casa, pero inundoulles todo o que teñen detrás da casa, sean xardíns, leiras, unha pequena bodega ou o que teñan o que temos nas aldeas, non? Na parte de atrás das casas. Entonces, eu digo de reformular a moción, pero pedindo que se arreglen os problemas de recollidas de pluviales, cando se ve que hai sitios que non están funcionando, vale? Que non funcionan porque hai unha enchente e a auga desbórdase, igual que pasaba, por exemplo, en Canasteves, tamén, cando chovía moito, había unha inundación aí, había unhas piscinas. Pois eso arreglouse en parte cando se fixo as sendas que van ao polígono, vale? Con unha subvención de acceso a polígonos empresariales, e en Canasteves mismo, ao lado da carretera, pois non se volveu a desbordar cando houve as enchentes. Pois temos que mirar de que a moción sea de pedir que se arregle ese problema das pluviais. Moi ben. José Manuel, en problema ningún en reformular a moción. Estamos totalmente de acordo en intentar axudar a veciña. Eu non teño inconveniente ningún en se arrancar eu e facerlle a xente de autoestradas que se poden atender eso, pero vai ter que ser a señora quen formula a reclamación, vale? Entonces, se queredes, reconstruímos a moción. Eu teño unha proposta, se vos parece ben. Escoitámola, e terminamos con isto xa. O proceso axuda os perxudicados a dictaminar os posibles responsables polos danos causados. O Concello non vai a dictaminar. Axudar aos perxudicados
a buscar os posibles responsables ou como se pode? Bueno, eu creo que non temos prisa, reformula, vale, na próxima comisión vai haber comisión este mes de transparencia, traila, e sacámola adiante, vale, non hai problema ningún. Se che parece ben. O que entendo, a ver, o problema é que o tempo vai pasando e aquello está como está. Son conscientes. Que quere? Deixalo sobre a mesa? Non, como ti queiras. Se queres reformular, reformulámoslo ahora. Se queres levala a Comisión de Transparencia, levala a Comisión de Transparencia, estamos uns días, vai haber Comisión de Transparencia, levala. O que eu entendo, sinceramente, é que o informe feito por un perito imparcial, que presentou a señora, está moito máis claro, moito máis explicado, e enténdese moito mellor, e dalle razón a señora, tamén, que os outros dos. Os outros, bueno, son informes moi extraños, porque din que precisamente ese anaco de muro que, según vostede acaba de dicirlo, estaba sin licencia municipal, que son 3 metros, bueno, 5 metros eran de muro, máis ou menos, que era o que provocou, según os informes do técnico municipal. E a verdade é que non lle vexo ninguna explicación a que eso provocara eso, pero... Entonces, pois, ben, eu intentei por suposto, non vou cambiar nada. Prefiero que se vote así, e se non se acepta, pois non se acepta. Nos isto non o podemos aceptar, meternos a reformar ese muro, porque eu teño os informes, ou se reformula a moción, ou isto así non pode sacar. Non podemos sacar. Non. Eu creo que estamos poñéndonos todos na piel da señora, queremos axudarlle, reformulemos. Pero é que o que pon aquí é instar o goberno municipal a que revise a proposta. Pero que estásme dicindo que revise a proposta, que lle teño que dicir aos técnicos que cambien o seu... Que volvan, tamén. Non lle tens que dicir que cambien, pero terás que dicir que volvan a mirar a ver se ten razón. Son 3 dictámenes, José Manuel, 3, de 3 entidades distintas: Consello Consultivo, Compañía de Seguros e Técnico Municipal. Según vostede, o responsable é a Xunta de Galicia, non? Eu non dixo eso, eu digo que o atasco está nunha arqueta da AC, iso manteño o que dixo. E volvo a repetir, o atasco está na arqueta da AC e se o vimos Constantino Maseu. Vale, iso manteño. Que a responsabilidade sea da Xunta ou da Diputación ou do Concello, perfecto, se ven un xuzgado e di que somos os responsables, a pagar. Eu manteño, de todos os xeitos, manteño a proposta e direi a señora que se quere falar con vostedes para que busque outra forma, eu non podo fazer absolutamente máis. Perfecto. Simplemente. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Repitamos. Votos a favor? 5. Votos en contra? Cantos? 5. Abstencións? 2. A ver, espera que volver a votar e o voto de calidade do alcalde, que hai un empate. Ben, volvemos a votar. Votos en contra? Votos a favor, perdón. Votos en contra? Abstencións? Voto de calidade do alcalde. Ben. Voto de calidade. Sí. Manteño. Ben. Moción Os Caínzos número 77. Temos un atasco de saneamento nos Caínzos e pasamos por ali Constantino Maseu. Ao principio costounos encontrar moitísimo onde estaba o problema, estaba nunha finca privada. Vale. Encontramos que a finca era de Marcos de Piro, e unha vez que supemos de quen era, chamamos a Marcos, que está fora de Galicia, e pedimos autorización para entrar na súa parcela. Entramos na súa parcela, fixemos, non me acordo se 2 ou 3 catas, e acabamos encontrando parte do problema. Vale. O que esperamos é que Marcos volva,
e quedamos unha vez que volver a Marcos en tomar a decisión de onde íbamos a deixar unha arqueta para poder, de vez en cando se volver a atascar, porque polo que parece que se vai volver a atascar, poder acceder e facelo e limpiar. Pero iso, estaban ali os veciños, estivemos con eles, eu creo que fomos claros en todo momento. É que para acceder á finca tuvemos que pedir permiso, que a finca non é municipal, que é unha finca privada. Ben, eu, primeiro, dicir que, contestando ao señor Constantino, aquí pon, por si o verán pasar, en Corme Aldea, a altura do número 77, nos Caínzos, os veciños e veciñas, desde o verán pasado, levan concheiros insoportables na rúa e nas súas propias casas. Postos os veciños en contacto co Concello para reclamar o amaño das instalacións, estiveron na zona empregados así como o alcalde e o concelleiro de obras. Limparon un rexistro e romperon a canalización. Eu non estou dicindo que eu diga que romperon a canalización. Estou dicindo que os veciños din eso. E a canalización está rota. Eu non a rompí. Simplemente. E entonces a historia é que igual hai que pensar tamén que hai que facer con esa canalización, que a verdad non ten alá moito sentido en unha zona con suficiente pendiente que estea na zona da ali, sí. No, porque, a ver, vai arriba, Bueno, entonces, eu non sei outro mundo. A ver, nós son inciso. Esa obra na fixemos nós. Non, xa. Vale. Estuvo ali Constantino, a tubería vai en diagonal, atravesa a finca en diagonal e vai, é o que di Constantino, non hai pendiente suficiente, de certo o problema está aí. Inda que parezca, José Manuel, a tubería non vai hacia baixo, é que vai hacia arriba, increíblemente. Vamos a ver, podo falar ou... É que onde están as casas é arriba de todo. Por lo tanto, hai unha baixada tremenda, despois é cando non ten pendiente, pero hasta aí... É que o atasca é no medio da finca, José Manuel, que non é nas casas, ven para atrás a auga, os residuos, todos veñen hacia atrás. O atasco é no medio da finca. Eu non son técnico de infraestructuras. Eu o que lle estou dicindo é o que estou instando ao goberno municipal a que arregle o problema porque sigue cheirando, nada máis. Están de acordo ou se non están de acordo? Sí, estamos de acordo en que temos que arreglar o problema, pero danse dúas circunstancias. En primeiro lugar, é unha finca privada, vale? Temos que pedir autorización para entrar nela, a persoa estaba fora naquele momento e quedamos en cando volver a Marcos que íbamos a ver como íbamos a resolver ese problema. Nós o que fixemos foi solucionar o atasco que había. Non estaba insolucionado, tal como fixemos eso, pero é que pasa por unha finca privada. Entón, é difícil a solución sin a autorización de Marcos. A mí cando me chamaron, fui un domingo. O ali, tiña un diputado fora, no medio de carretera, e dixeron que estaba na escala. E que les que portaran para por todo aquele por allá abaixo. Bueno, lógico, non? Algún libro nas vagas. Vale. Despois fomos e intentamos desatascar de unha maneira correcta, non, de unha maneira. Mandamos ir a pala, cando tuvemos permiso do chaval, abrimos 3 cartas e depois mandamos tamén un espino. Agora queremos fazer unha arqueta só nos permite no medio da finca para desatascar, porque iso cada 6 meses vai se atascar, porque non hai caída, a partir da finca dele non ten caída. É que estamos de acordo, non sei a que ven, estamos simplemente na moción o que estamos pedindo é que se arregle o máis pronto posible. Estamos pendientes de porque, a ver, que o sitio, eu non sei se, claro, depende moito dos ventos e do día, pero algún día ali non se para, punto. Perfecto, estamos pendientes de que o veciño nos deixe entrar na finca e facer esa arqueta. Ben, votamos a favor desta moción, votos a favor. Ben, por último, última moción, Camiño dos Picotos. Manteño o que dixen, vale? A obra está terminada, certificación, certificación, vale? Supoño que habería, eu tamén fun ver a obra, doulle a razón que a obra non quedou ben feita, a agua supoño que axudaría
a dañar a pista moitísimo, e o que nos comprometemos é a intentar reparar o máis pronto posible o que non está ben. Iso é o que lle podo contestar. Ben, se mantén vostede o que aquí visitar ao goberno municipal que explique por que non está rematada, están en contra, vamos. Eu, con esa forma, esa actitude, esa de que vostede no anterior pleno díxome que, vamos, que estaba loco, vamos, que quen se lle ocurre dicirme semejantes cosas eu, de que estaba a obra sin facer. Ben, con esa actitude, como non vexo ninguna, digamos, ninguna forma de que queira chegar a algún acordo para ver por que está sin facer a obra, porque, a ver, repito, 750 metros cúbicos de Zahorra son moitos camións de Zahorra de Dios. E ali que viñera un temporal tremendo, que non se vexa ningún metro cúbico, se ve de Zahorra, estou falando. Entón, se di vostede que está a obra feita, entonces a min non me queda máis remedio que, pois, xa me entende. Non lle entendo. Nunca fun ao xulgado, pero... Pois vaya, ten que ir. Terei que ir. É que non me queda máis remedio. É que ten que ir. Estáme obligando a que... Usted se entende que non fixemos a obra, usted ten que ir ao xulgado. Por suposto. Por eso mismo. E eu, están os vídeos aí, que lle pode pedir á persona que grava os vídeos, a ver en que momento lle dixen usted eso que acaba de dicir que lle dixen. O sea, colla o vídeo do último pleno, a ver se lle chamei a usted tonto, lle chamei algo, a ver se eu fixen ese comentario. Díxeme que tiña que pedir perdón. E sí, que o dixo. Está no vídeo, colla o vídeo. Pero de perdón a tonto hai unha diferencia. Entonces, eu, se usted cree que ten que ir ao xulgado, xa sabe onde ten que ir. Arranque xa hoxe. No, tranquilo, non me dá tan forte. Vale, pois cando queira. Ben, procedemos á votación. Sí, claro. Este modelo novo de debater as mocións todas xuntas non o comparto moito. Eu solicito nas miñas, que a máis son máis longas, que se traten individualmente unha por favor. Sobre esta en concreto, bueno, é que non é cousa do señor Eiroa, é que hai veciños que están aí e que viron que non se levaron tantos camións de Zahorra como se supón que se tiñan que levar, e que non é unha cousa que se estea inventando. Eu revisei o vídeo do pleno pasado porque me tiven que marchar antes, que non me atopaba ben. Efectivamente, vostede dixolle que non sabía o que viu, que tiña que volver aí e que tiña que pedirlle disculpas porque non estaba dicindo a verdade. Non o chamou tonto, pero chamou no tonto sen decilo. Sí que o dixo. O resto todo manteño. E logo, bueno, gustaríame saber se esta obra que está sen facer, que non se fixo na medida que se di, e que non sei quen ha poido certificar este volume de Zahorra, se forma parte desas 76 das que presume, porque claro, a ver se agora temos que poñernos a revisar unha a unha as que se fixeron e as que non se fixeron. Esta sen facer. Vale. Moi ben, procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Ben. Seguinte grupo en presentar as súas mocións, BNG. Solicito tratar unha individualmente porque da outra forma queda diluído o contido da moción. Sin problema. Entón, bueno, quero poñer de manifesto, vou ler a primeira das mocións, que é sobre a planta de biogás proxectada no Concello da Laracha. Están presentes membros da plataforma veciñal en contra desta planta de biogás. Teño a seguinte exposición de motivos desta moción para o seu debate en pleno. O biogás e o biometano constitúen fontes de enerxía renovável obtidas a partir da descomposición de materia orgánica como xurros gandeiros, esterco, residuos agrícolas ou restos da industria alimentaria. Cando son correctamente planificadas e axeitadamente dimensionadas, este tipo de instalacións
poden representar unha oportunidade para mellorar a xestión de residuos e avanzar cara a un modelo de produción enerxética máis sustentable e de proximidade. Porén, os proxectos de grande escala promovidos cunha finalidade fundamentalmente especulativa ou comercial presentan importantes riscos ambientais, territoriais e sociais, especialmente cando se pretenden implantar en contornas rurais sen garantías suficientes nin planificación pública adecuada. Neste contexto, a empresa Aratel pretende implantar unha macroplanta de produción de biogás no lugar de Vistalegre, na parroquia de Soandres, no concello da Laracha, cunas características que consideramos incompatíveis coa protección do territorio, dos recursos hídricos e da calidade da vida da veciñanza. Entre os aspectos máis preocupantes do proxecto destacan os seguintes. A planta ocuparía máis de 95.000 metros cuadrados de solo rústico en proximidade directa ao río Anllóns. Estímase un consumo anual de 1,5 millóns de litros de auga extraídos do principal regato que alimenta o río Anllóns. Xeraría máis de 30.000 toneladas anuais de efluentes líquidos e preto de 20.000 toneladas de dixestato sólido sen un tratamento específico claramente definido. Prevese o tratamento de 65.000 toneladas anuais de residuos, incluídos subproductos animais clasificados como sándage de categoría 2. O proxecto contempla a circulación diaria de arredor de 13 camións polas vías locais. As instalacións situaríanse a menos de 300 metros de núcleos de poboación cun impacto significativo en termos de ruidos, cheiros e afección á convivencia. O proxecto prevé a creación dun máximo de 10 empregos directos, polo que o retorno económico e social para a comarca resulta claramente insuficiente en relación co impacto previsto. A todo isto, engádese a inexistencia na actualidade dunha normativa específica en Galiza que regule de maneira integral a implantación e funcionamento das plantas de biogás, así como o tratamento e destino do dixestato producido. Esta situación xera unha evidente inseguridade xurídica e ambiental para as administracións e para as comunidades afectadas. Así mesmo, a veciñanza da Laracha e da contorna manifestou publicamente a súa preocupación polos posibles efectos do proxecto sobre os recursos hídricos, a calidade do aire, a saúde pública, a desvalorización das propiedades e a eventual proliferación doutras macroinfraestructuras similares na comarca. Este non é só un problema da Laracha. A proximidade da ubicación prevista ao río Anllóns, principal punto de captación de auga para potabilización e consumo humano no noso concello, así como a falta de estudos de caracterización real e de modelización dos posíveis verquidos sobre o Anllóns, converte este problema tamén nunha ameaza directa para quen queremos seguir vivindo no concello de Ponteceso. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, manifestar a oposición desta corporación ao proxecto de planta de biogás promovido pola empresa Aratel no lugar de Vistalegre, parroquia de Soandres, no concello da Laracha, na súa configuración actual, polas graves afeccións ambientais, paisaxísticas, hídricas e sociais que presenta. Segundo, instar a Xunta de Galiza a non declarar este proxecto como iniciativa empresarial prioritaria
nin aplicarlle ninguna figura de aceleración administrativa, mentres subsistan dúbidas fundadas sobre a súa localización, o seu impacto ambiental e o modelo de xestión que o sustenta. Instar a Xunta de Galiza a elaboración urxente dunha normativa específica que regule a implantación e funcionamento das plantas de biogás en Galiza, en liña co establecido noutras comunidades autónomas e a estudar, mentres esta normativa non entre en vigor, as posibilidades legais para suspender cautelarmente a tramitación administrativa destes tipo de proxectos. Mostrar o apoio desta corporación á veciñanza da Laracha e reiterar o compromiso municipal coa defensa do territorio rural, dos recursos naturais e da calidade de vida das persoas que viven e traballan nel. E punto quinto, dar traslado destes acordos ao Goberno da Xunta, ao Parlamento de Galiza, ao Concello da Laracha e ás asociacións veciñais afectadas polo proxecto. Ben, votamos a ausencia, votos a favor. Ben, totalmente de acordo, non hai problema ningún. Solo voto de falta que nomea aquí a Mazaricos. Nomea a Mazaricos. Todas as plantas de biogás, non só a da Laracha, a de Mazaricos tamén. Nomea aquí. Poña nesta moción tamén que a Xunta, que igual que a planta de biogás de Laracha, que cuestiona a planta de biogás de Mazaricos, gobernada polo BNG. Mazaricos está intentando ter unha planta como a de Laracha con unha capacidade para 340.000 toneladas. Mostra igual que esta. Nós estamos a favor de que isto non salga adiante. Totalmente de acordo co 99% da moción. Apoiamos, queremos esta xente de Laracha, se afrei con elas. Non, aquí non hai partidismo, xa lle dixo. Totalmente a favor deles. Permíteme responder. Sí, sí. O punto terceiro di que regule a implantación e funcionamento das plantas de biogás en Galiza, todas. Mazaricos, Xunqueira de Ambía, Somozas, que xa está funcionando, e outras moitas ubicacións onde se están prevendo, onde se está tentando plantar este tipo de industrias. O BNG, entón, non estou... Non, perdone, estou terminando de responder. Traio aquí esta, xa non trouxen no seu momento nada respecto de Altri, nin tan siquera, simplemente traio esta porque afecta ao río Anllóns, que é a nosa principal fonte de suministro de auga potable. Se vostede quere xugar a non inclúe outras, pois xogue, pero é que estamos neste caso concreto, simplemente o que tenta facer é facer calar aos demais, se vostede está preocupado por esta outra, traia vostede sobre esta outra. Aquí di claramente que se paralicen cautelarmente a tramitación de todas as plantas de biogás. Perfecto. Votación, votos a favor. Nos queríamos intervir, se é posible. Sí, sí. Brevemente. Moi ben. Nos creemos que aquí o alcalde acerta apoiando esta moción do BNG. Nos tamén traemos unha moción ao respecto e temos que decir que estivemos ali o 9 de maio, igual que o BNG, o PSOE de Ponteceso estuvo apoiando esa gran movilización a Laracha, que creo que foi algo histórico en Bergantiños, que tanta xente se mobilizara por unha causa ambiental e por unha causa de futuro, porque é que estamos fartos en Bergantiños de que a Xunta de Galicia só se acorde de nós para cousas negativas. Nunca se acordan de nós para decir pois vamos a quitar a peaxe de Coruña a Carballo, de Carballo a Coruña, que é unha serie de xustiza, ou para facer unhas vías para adiantar desde Buño a Carballo, que estamos indo todos os días por aí, ciclistas, trailers, hormigoneras, tractores, aí ten que haber mortos sí ou sí, por forza, porque é unha vía que ten máis de 10.000 coches de media e non se inviste nada. É dicir, que investimentos de verdade razonables da Xunta hai en Bergantiños? Nada, só se acordan para poñernos unha planta de biogás que afecta o río Anllóns. Bueno, Fátima explicouno moi ben coa preparación técnica que ten sobre o tema
dos efectos que pode provocar no río Anllóns, na nosa captación de auga, pero que estamos falando de Saíña, Ponte da Garga, a Garga, Ponteceso e a ría de Cormelaxe. É dicir, cando Galicia conseguiu paralizar o macroproxecto de Altri en gran parte pola gran movilización que houve nas rías galegas, sobre todo na ría da Arousa, que era a máis afectada, pois cando conseguimos paralizar ese proxecto de Altri, que tamén estaba moi apoiado pola Xunta de Galicia de forma entusiasta, agora nos veñen con esta planta de biogás. Bueno, pois nos, calquera proxecto que supoña unha ameaza para o futuro da nosa ría e que nos devalúe o interese, digamos, o precio das nosas viviendas e o noso interés turístico para vivir aquí e incluso o sector mariñeiro, o sector marisqueiro, pode supoñer unha gran ameaza tanto o proxecto de Corcoesto como o de Soantres. Entonces nos imos apoiar sin ningún tipo de comas nin de peros. Imos a apoiar esta moción do bloque e tamén imos pedir apoio á nosa moción ao respecto. Ben, na Diputación houve unha declaración conxunta de todos os partidos que compoñen o Pleno da Diputación, como vostede sabe. En esa declaración conxunta, BNG, PSOE e PP votaron pedirlle á Xunta a paralización deste proxecto. Eu estou totalmente de acordo en parar este proxecto. Pero, señor Lois, ustedes gobernan concellos como Cerceda e concellos como As Pontes. Teña un pouco de vergonza. Non me fale da Xunta. Eu se teño que ir contra a Xunta, non me cae, vou contra a Xunta, non hai problema ningún. Xa lle dixo varias veces. Eu primeiro sempre o Ponteceso. A min eu non aspiro a nada máis que isto. Falla un examen de conciencia, e usted diga, hostia, Pontes tampouco somos un exemplo de... En Cerceda igual, É chocante que o alcalde de Cerceda salga outro día nunha foto ao lado do alcalde de Larache. É chocante, que comen a merda toda de toda a provincia. Iso é chocante, Sí, aí plonllemos. Eu estou a favor desa xente. Chamou un señor, non sei cal é, desde o minuto 1 lle dixo, a vosso favor. Vale, pero non fagades, non me viñas con política con esta historia. Falasme de carreteras, metesme un montón de cousas. Se as carreteras de Diputación tan que dan puta pena, están que dan puta pena. Non hai unha sola carretera de Diputación en ningún concello da Costa Morte que te ben reparado, sacando Vimianzo. Que invertichedes en Ponteceso no último ano a Diputación? Ben, procedemos á votación. Votos a favor desta moción que presenta o partido BNG. Ben, todos a favor? Bien, segunda moción, Fátima. ¿Hacemos un proceso? No, hai xente que se quere ir. Veña. Moción para exixir ao Goberno da Xunta da Galiza a gratuidade da autovía AG55. Exposición de motivos. Autoestrada de peaxe Carballo-Coruña, AG55, a primeira íntegramente galega, construíuse en dúas fases a principios dos anos 90. O tramo entre a Coruña e a Laracha inaugurouse o 26 de setembro de 1993. E a segunda fase, ata Carballo, completouse o 30 de decembro de 1997, que foi cando a inauguraron nun acto sorpresa de noite e acompañados de antidisturbios e dun cordón policial, impedindo o achegamento dos veciños e veciñas da plataforma pola autovía gratuita, conformada por entidades políticas e sociais diversas da comarca. A Xunta de Galiza é titular da autovía a Coruña-Carballo, AG55, cuxa concesión administrativa para a construción, conservación e explotación foi adxudicada por un tempo de 50 anos a Autoestradas de Galicia, concesionaria da Xunta de Galiza S.A., en virtude do decreto 23/1995 de 20 de xaneiro e que finalizará no ano 2045. A súa prolongación ata a Costa da Morte aínda hoxe non é unha realidade,
pois a comarca leva demasiados anos esperando que as administracións executen e rematen unha autovía prometida en innumeráveis ocasións en cada unha das eleccións que se sucederon dende o ano 2003, data na que se anunciou a súa construción no famoso Plan Galiza, como compensación á comarca pola desastrosa xestión medioambiental dos gobernos na catástrofe do Prestige. Despois de varias licitacións fallidas, no ano 2011 a obra da autovía Carballo-Verdollas, de 42 km de longitude, fora adxudicada a unha UTE formada por Copasa, Taboada e Ramos, COPSA e CRC. Mais un novo revés fixo que a Xunta de Galiza perdonara a concesionaria a execución do último tramo de 15 km entre Vallo e Verdollas, un 35% do traxecto, a cambio de aforrar o 17% do custe total do contrato, lo que foi un mal negocio para os intereses da comarca. Dende 2016, a Xunta paga á concesionaria un canon de 23 millóns de euros anuais que se incrementan progresivamente ata completar un gasto total de 630 millóns entre a inauguración da autovía e o fin da concesión no ano 2038. A consecuencia foi que a Costa da Morte quedou sen autovía no tramo Vallo-Verdollas e por enriba agora o reconvertiron nun corredor cunha soa vía por sentido e seguimos sen termos rematada a conexión da autovía ata Cee e ao porto de Brens, tal e como estaba planificado no Plan MOVE, Plan de Mobilidade e Ordenación Viaria Estratéxica 2009-2015, aprobado pola propia Xunta no ano 2010. No Consello da Xunta de Galiza, celebrado o 10 de outubro de 2024, aprobouse o rescate da concesión de 4 autoestradas no noso país a través dun investimento de 297 millóns de euros. A do Salnés, a da Barbanza, a de Ourense a Celanova e a de Santiago a Brión, eliminando así as peaxes en sombra que se viñan pagando anualmente. Dicía daquela o presidente da Xunta do PP de Galiza, o señor Rueda, sobre a operación que permitirá un aforro de máis de 30 millóns de euros ao ano para as arcas públicas galegas. Sen embargo, non houve sorte para nós. As concesións na AG55 non se rescataron, non entraron nos plans de aforro do goberno galego do Partido Popular. Os veciños e veciñas da Costa da Morte seguimos a costear unha infraestructura estratéxica cun réxime de concesión que a Xunta se resiste a rescatar. Seguimos pagando peaxes por usar unha autovía fundamental para a comunicación da comarca coa cidade da Coruña e dos polígonos industriais co porto exterior de Punta Langosteira. No noso caso, non rescata a concesión porque a Xunta nada ten que aforrar as arcas públicas, porque somos nós quen pagamos directamente o seu custo, sostendo un negocio que segue a ser moi rentable para a empresa e ao que lle quedan 19 anos máis de ganancias. As tarifas soben cada ano co beneplácito da Xunta. E xa son 2,60 o que vale ir hoxe de Carballo a Coruña, 1,35 ir de Paisaco a Carballo, 1,30 de Arteixo a Laracha ou 0,85 de Laracha a Carballo. A Xunta de Galiza presume de aplicar bonificacións nas peaxes, mas non son suficientes para compensar a débeda histórica que teñen coas nosas comarcas, pola falla de investimentos para desenvolver tanto a economía como o noso benestar durante décadas e por seguir a tratarnos sempre de últimos para todos, en termos comparativos. A todo isto hai que sumarlle que este tramo Carballo-Coruña, nos seus 32 kilómetros, conta con 51 curvas, alguna delas moi perigosas
e co bo palmarés de accidentes. Esta autovía está repleta de rebacheos, tramos en mal estado de conservación e ten dúcias de puntos onde se concentran balsas de agua os días que chove e que provocan aquaplane, perdendo os vehículos a adherencia e o control do mesmo. Temos unha autovía que aos ollos de calquera usuario non reúne as condicións mínimas de conservación e seguridade, alo menos os días chuviosos de inverno, polo que xa só por isto último non debera cobrarse unha peaxe. A Costa da Morte de Bergantiños non poden permanecer inmóveis e mirar para outro lado como se nada ocorrese, e menos cando se trata dunha infraestructura fundamental e vital para o desenvolvemento económico, para as comunicacións e para o transporte de viaxeros e mercadorías. Necesaria tanto para conectar os parques empresariais co porto exterior e a cidade e así facelos máis atractivos e competitivos, como para facer máis segura as estradas nos desplazamentos particulares da veciñanza. Levamos 30 anos de abuso pagando unha peaxe que nunca debera poñerse porque prometeran que sería gratuita. Levamos 30 anos de aldraxe sufragando unha obra que necesitábamos, merecíamos e reclamamos, pero que non la fan pagar directamente a nós. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do BNG propón ao Pleno desta Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, demandar a Xunta de Galiza a eliminación das peaxes e a instauración da gratuidade plena na autovía AG55. Segundo, instar a Xunta de Galiza a requerir a empresa concesionaria da autoestrada AG55 Carballo-Coruña a adopción de medidas urxentes para mellorar a seguridade viaria mediante a execución dun plan integral de renovación do firme que permita corrixir as deficiencias existentes e evitar a acumulación de auga na calzada. Ben, vamos a apoiar a moción sin maior problema. Recórdelle, foi inaugurada a autovía en decembro do 97. Vale, perdón. Votamos primeiro a urgencia. Vale, decembro do 97, dixo moi ben usted, 30 anos de peaxe. O 2 de agosto do 2005 ao 18 de abril do 2009, o vicepresidente da Xunta era alguén do seu partido. Non eliminou os peaxes. Era un tal Emilio Pérez Touriño, o vicepresidente, era unha persona do seu partido. Poderon tamén eliminar os peaxes naquel momento e non o fixeron. Eu estou de acordo con vostede que se eliminen os peaxes da G55. Naquel momento non o reclamaron. Hoxe reclamámoslo. Hai que ter a mesma vontade de dicir, na exposición, decir, oye, que tamén o partido, o BNG, naquel momento que gobernou do 2005, do 2 de agosto do 2005 ao 18 de abril do 2009, naquel momento, podo facer un paréntesis e dicir a xente da Costa da Morte, señores, como ahora gobernamos nós, non vai haber peaxe desde ahora hasta que perdamos o goberno. Sabe que pasa? Podo lle responder? Sabe que lla pasa? Que en aqueles apenas menos de 4 anos, porque vostedes e a súa mole periodística non permitiron que aquel goberno prosperara máis aló, pois evidentemente non deu tempo de facer toda a desfeita que levaba feita o seu partido na Galiza. Perfecto. Moi ben. Votamos. Votos a favor. Perdón, nos queríamos intervir. Sí, pode intervir. Moi ben. Nos imos apoiar esta moción do BNG. Nos xa trouxemos, o Partido Socialista en Ponteceso trouxo esta moción ao Pleno. O Pleno aprobouna por unanimidade. Sin embargo, vemos, igual que dixemos antes, que o Concello de Ponteceso non está a ser reivindicativo coa Xunta de Galicia para que invirta cartos no noso Concello en cousas verdadeiramente transformadoras como as melloras viarias. Vostede fala do bipartito, que foron só 4 anos nos máis de 40 que leva o PP gobernando Galicia. Pero fíxese, eu creo que cando estuvo o bipartito, si se ordenaron daquela 10 millóns de euros para melloras viarias e se executaron os 10 millóns de euros
desde Carballo hasta Corme, e mellorouse moito a estrada, facendo o que lle chamamos vía rápida, pero de eso xa pasaron moitos anos, pasaron 30 anos, non? Pois agora necesitamos esa autoestrada gratuita. E mire, voulle facer dous apuntes, no sentido que dixen antes, que a Xunta só se acorda de Bergantiños para as cousas malas. Un exemplo, aparte de todos os que puxo Fátima, salida da autoestrada en Paio Saco. Só hai un carril de entrada e outro de saída. A unha persona se lle atasca ali o pago e fai unha cola de 20 coches e 30 camións. Ni siquiera hai dous sitios, un para telepeaxe, outro para pagar na man, etc. Outro dato, Gran Canaria, autovía de 55 km que vai de Las Palmas a Maspalomas e un pouco máis alá. Pois mire, dos 60 km que ten esa autovía, 55 km teñen alumeado público. Fíxese vostede como é a climatoloxía en Canarias, comparado coa de Galicia. Todo o inverno indo por esa autovía, os accidentes que hai por culpa da climatoloxía e do mal estado da vía. E dirán, bueno, que Gran Canaria é excedentaria en produción eléctrica. Pois mire, o excedente de produción eléctrica de Gran Canaria é cero. Todo o que gastan teñen que producir eles, a maioría queimando gasoil ou queimando gas importado, porque non teñen prácticamente produción eólica. Galicia, comparámoslo, cada ano 13.000 gigavatios de excedente de produción eléctrica. É que nós parece que nos acostumbramos a vivir tercermundista. Que a Xunta, total Bergantiños, que máis dá? Por que teñen esa autovía toda iluminada, 55 km de 60, e nós non temos alumbrado mesmo que hasta chegar a Coruña, nin Arteixo. Que vostede diga Arteixo, nin Arteixo ten a piscina, e que Arteixo está moi mal gobernado, fatal gobernado. Alcalde do PP con maioría absoluta e non consigue que lle quiten a peaxe ni siquiera de Arteixo a Coruña. E non hai 1 kilómetro de alumbrado público nesa autovía que vai moitísimos autónomos e moitísimos traballadores e traballadoras de Ponteceso circulan todos os días por esa autovía. Non merecemos unha mellora que nos quiten as peaxes, que nos poñan alumeado nesa autovía? Pois nese sentido iba a intervención anterior. Non é facer partidismo, é dicir que nos merecemos algo mellor. Non que se acorden de nós para poñernos plantas contaminantes, sino que veñan con investimentos que nos fan falta, que sexan en cousas importantes como nas nosas infraestructuras. Moi ben. Vamos a apoiar esta moción. Xosé Lois, ustedes, por desgracia, para ustedes e para o Partido Socialista, que eu creo que é un partido importante neste país, ustedes non teñen para onde ir. É que dan noxo. Dan noxo. Que usted diga aquí, co alcalde de Arteixo, que o alcalde que foi elixido con unha maioría absoluta aplastante, que o elixiron os veciños de Arteixo. Usted cuestiona eso. Usted, cando foi elixido aquí con maioría absoluta, elixímoslo todos, todo o pueblo, eliximos que usted tiña que ser o alcalde. As consecuencias de que eu sea alcalde, que usted fora alcalde, esa tenes que asimilar. Votou o pueblo, o pueblo vota. En Arteixo o pueblo votou que o alcalde tiña que ser a persona que está. Usted cuestiona eso. Cuestiona cando goberna o PP. Cando goberna o PSOE noutras localidades, usted iso non cuestiona. Eu non, eu son distinto a usted. Eu digo, hai gobernos socialistas excelentemente gestionados, hai gobernos do BNG excelentemente gestionados, e hai gobernos do PP tamén excelentemente gestionados. Esa é a diferencia entre vostede e eu. Eu son capaz de ver no rival cousas boas, moitísimas cousas boas, aprendemos moito deles. Ustedes, en nós, nunca ven nada bo. Así lles vai. E así lles vai a ir. Cada día peor. Pois nós, vou responder a esa alusión, nós sí que estamos facendo propostas que son positivas para Bergantiños. Perfecto. Pero non facemos o que fai o PP. O PP levanta a man, sí, a favor da autovía gratis. Sí, a favor de
de que se invista en bergantiños e de que se melloren as infraestructuras. Pero fan algo, en realidad, por eso. Hai algunha reunión convocada? Non, reúnense os alcaldes do PP para criticar, pois sí, que a Tesorería da Seguridade Social ou que a Seguridade Social de Carballo que non atende ben, claro, porque é do Estado. Bueno, pois si de verdade, igual que apoyaron a nosa moción para a gratuidade da autovía e van a apoiar agora a moción do Bloque, dean pasos a favor desta comarca e deste concello. Se non morremos. Vostede di que o PSOE non ten pa onde ir. Bueno, leva máis de 140 anos gobernando España e facendo melloras sociais para os obreiros. Vale, nunca me verá a min facer o que fai usted. Nunca. Vale, nunca. Eu nunca critiquei públicamente a ningún goberno socialista. A ningún. Vale, nin a ningún membro do equipo socialista. E cando me pediron desde o Partido Popular que me tiña que mostrar, dixen que non. Cousa que usted non fai. Usted pon salí debaixo da súa bandeiriña e comulga con carros e carretas. Eu non. Eu non necesito eso. Vale? Vai mal por ese camiño. Eu non necesito eso. Eu non necesito meter contra nadie do socialismo. Eu fui a Diputación, que ve Roberto comigo e sei como me trataron na Diputación. Eu non abrín a boca, calei a boquiña. Acatei, sei que o presidente é unha persona do seu partido, respeteina e respeteina en todo momento. Usted, a máis o presidente, viñeron traer un coche á porta do Concello e non tuveron a decencia de chamar o alcalde. Iso fixo vostede, Iso son vostedes aquí no territorio, A maneira distinta de comportarse. Vale, usted traiciona o pueblo, primeiro pon o seu partido antes que o pueblo. Eu non, Eu mañán baixo-me do meu partido se vai en contra do meu pueblo, Iso tiño claro, Xa lle dixo que hai unha diferencia moi grande entre usted e eu. Eu podo manter o que dixo, Podo mantelo. Equivocareime 1000 veces. Pero a min iso non me vai coller, Non. Se o PP o fai mal, que o pague. Se o PP o sea Cristo. Usted non. Usted non fai eso. Usted ainda sale defendendo a Sánchez. Ainda sale nas redes sociales, ten o peito de defender a Sánchez. Entende? Eu non fago eso, Non. Non me vou tirar a piscina. Traemos hoxe unha moción de vivenda de 7.000 millóns para inversión en vivenda. Xa, cando chego o seu turno, se pon a moción. Fíjese. Votes a favor da moción que trouxe o BNG. Ben, última moción, Fátima, por favor. A defensa das traballadoras e traballadores galegos e contra a criminalización das baixas laborais por parte do Goberno da Xunta de Galiza. Exposición de motivos. Recentemente, no marco do debate sobre o Estado da Nación, o presidente da Xunta de Galiza, Alfonso Rueda, presentou como principal medida en materia laboral unha proposta dirixida a endurecer o control sobre as baixas por incapacidade temporal. Esta iniciativa, lonxe de abordar as causas estruturais da precariedade ou a saúde laboral, propón un ataque directo aos dereitos da clase traballadora galega. A proposta do Partido Popular parte dunha premisa insultante: situar o foco da sospeita sobre as traballadoras e traballadores, cuestionando a súa honestidade e tratando o persoal médico como cómplice de prácticas fraudulentas. Esta visión ignora deliberadamente a realidade estatística do noso país, que desmonta calquera teoría sobre o abuso da incapacidade temporal. Galiza sitúase como a segunda comunidade autónoma co índice máis baixo de baixas laborais de todo o Estado, 27 por cada 1000 afiliados fronte á media estatal de 40. O problema en Galiza non é o absentismo inxustificado, senón unha xestión sanitaria deficiente e unha precariedade laboral alarmante que se manifiesta nos seguintes puntos. Siniestralidade laboral. Galiza lidera sistemáticamente as estatísticas de accidentes de traballo, con cifras dramáticas como as 43 mortes rexistradas o pasado ano. Colapso da sanidade pública. Se as baixas teñen unha duración maior no noso país,
é debido ás listas de espera e ao desmantelamento da atención primaria e especializada, o que atrasa inevitablemente diagnósticos e tratamentos. Privatización encuberta. Esta proposta pretende utilizar o colapso sanitario como excusa para derivar competencias e recursos cara ás mutuas privadas, debilitando aínda máis o sistema público de saúde. Criminalizar a quen padece unha enfermidade ou sufriu un accidente laboral é socialmente impresentável. O que compre non é perseguir a doentes, senón reforzar o persoal sanitario e mellorar as condicións de seguridade nos centros de traballo. E por todo o exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción, propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, a Corporación do Concello de Ponteceso amosa o seu rexeitamento a proposta irresponsável da Xunta de Galiza de endurecer e dificultar o acceso ás baixas laborais, por considerar que criminaliza de xeito injustificável a clase traballadora galega. Segundo, o Pleno do Concello de Ponteceso solicita á Xunta de Galiza a pedir desculpas públicamente ás traballadoras e traballadores galegos polas acusacións intoleráveis de fraude e absentismo vertidas desde a presidencia do Goberno galego. Terceiro, o Pleno do Concello de Ponteceso insta a Xunta de Galiza a reforzar de xeito inmediato o persoal da sanidade pública, especialmente en atención primaria, como medida imprescindível para garantir unha atención rápida e eficaz que reduza os tempos de recuperación das doenzas laborais. Abandonar calquera estrategia de privatización da xestión da saúde laboral a través das mutuas, por ser unha deriva vulnerável para o sistema público e os dereitos laborais. Incrementar as políticas de prevención de riscos laborais e a vixilancia sobre a siniestralidade para frear o elevado número de accidentes e mortes no traballo en Galiza. Unha situación que resulta insustentável. Cuarto e último, dar traslado destes acordos ao Goberno da Xunta de Galiza e aos grupos parlamentares con representación no Parlamento de Galiza. Votamos a inclusión. Votos a favor? Ben. Votos en contra? Constantino, ti que votaches? A favor? En contra? No, abstención. Ben. Nos vamos a votar en contra desto. Vale. O dato de baixas laborales no Estado español incrementouse nun 7,1. Ustedes non viven a realidade do día a día. Ustedes pregunten a calquera autónomo que este aí fora, vale, o que nos está costando salir adiante, aos autónomos, vale, inmersos en unha loita continua con baixas laborales de larga duración. Oye, sin esfuerzo non hai nada. Sin esfuerzo non hai nada. Entonces, non me veña usted dicindo que a Xunta que persigue, que a Xunta que está facendo é intentando correxir un desaxuste que hai. Vale? E intentando ver cales son as baixas que de verdade son reais e cales son as baixas que como se teñen que estar 18 meses de baixa que estén, pero cales son as baixas que non son reales. Vale? Ustedes sempre se poñen do mismo lado. Sempre. Pensen en algún momento no outro lado que o patrón, o autónomo, o empresario ten que pagar a final de mes. Vale? E para pagar as nóminas primeiro temos que generar. Todos só ven o lado do empregado. Pareceme ben, eu só fun empregado. Vale, teño empregados na miña empresa. E non quero para ningún dos meus empregados que este traballando enfermo, nin quero unhas malas condicións laborais, porque pensan ustedes que son os únicos que garanticen boas condicións laborais aos obreros. Non, nós tamén garantizamos boas condicións salariales. Vale, nós tamén lle damos jornada continua, nós tamén lle damos vacacións, e cando están de baixa, que estén de baixa. Pero o que non vamos a apoiar é que unha persona que pode estar traballando
vale? Que este de baixa. Non vamos a apoiar eso. Nunca. Dame igual que sea Rueda, dame igual que sea quen sexa. Eu entendo a vida como esfuerzo, non como estar vivindo da administración. Non. Eu non vou votar a favor disso. Podo responder, bueno, non sei se o mellor quere abrir o debate a todos os grupos ou quere participar vostede, porque isto é algo, as mocións son algo que se traen para debatir entre todos os grupos, non sei se vai privar o resto de grupos, pois non lla ofreciu, Calquer grupo que me pidiu a palabra deixeilla ter, vou a repetir. En calquera caso, isto que está dicindo vostede, que efectivamente vostede considera que os empregados son tan irresponsáveis que collen baixas cando non necesitan. Eu non o dixo. Que dixo eu vostede? dixo que as baixas que non sean reales a traballar. Iso é o que volvo a manter. E os que estén de baixa, como se teñen que dar 18 meses. Non hai problema ningún. Volvo a matizar. O que de verdad poda traballar, a traballar. Repito yo. Ben, pero para iso, se se reforza a atención primaria, se reforza o persoal da sanidade pública, pódense revisar as baixas. Se se pide cita e se quere que mire cando podo pedir cita, eu pedín cita e deronme para 21 días e agora mesmo podemos mirar canto se tarda en conseguir unha cita para atención primaria e as citas de especialidade veñen para tempo... nin lle digo, entón o problema está en que non hai suficiente persoal. Estamos ata o día 9 de xuño, 2 semanas para conseguir unha cita en atención primaria. A vostede lle parece que iso está correcto? Porque a mí me parece que non. Entón, derivar a mutuas, derivar a privatizar, centrar en que a xente colla baixa porque lle dá gana ou que os médicos forman parte do problema, quitarlle parte do soldo aos médicos para que quiten as baixas, me parece que non é a solución. Vostede o que está dicindo é que efectivamente considera que os empregados non son responsáveis e que collen as baixas porque lles peta. Entón, vai votar vostede en contra non de min, nin do meu partido, vai votar en contra dos traballadores. Xosé Lois, ten turno a palabra. O Partido Socialista vai apoiar a moción do BNG. Estamos moi de acordo co que di Fátima, que moito do problema que hai arredor das baixas e da longitude das baixas está no mal funcionamento da sanidade pública galega. O goberno galego puxo non é quitarlles parte do soldo, pero sí que darlles complementos si daban a xente de alta. E claro, xa se tuvo que botar atrás porque os sindicatos médicos puxeron o grito no ceo, porque era casi criminalizar e responsabilizar a atención primaria, os médicos e as médicos como se fora das baixas por culpa delas. A ver, un médico, por exemplo, non ve o que ve unha resonancia magnética, pero cal é o prazo para que che den unha resonancia magnética no Sergas? Estamos falando de meses, pero non 1 ou 2 meses, moitos meses. E quen fala dunha resonancia fala de moitas outras probas diagnósticas. Entón, o problema arredor das baixas está mal planteado pola Xunta. Para iso está o diálogo social. Se é un problema laboral, reúnanse, convoque os sectores, os empresarios, os sindicatos, igual que se fixo para conseguir unha reforma laboral que conseguiu que baixaran o 75% dos contratos que antes eran todos temporales, ahora son indefinidos. Vostede fala fatal do goberno de Pedro Sánchez, pero aí está a realidade. Se non hai contratación indefinida, como a xente pode aspirar a ir a un banco a pedir unha hipoteca, a emanciparse, se non hai contratación indefinida? Pois eso foi un gran paso adiante que se dou co diálogo social. Entón, nós por eso vamos a apoiar a moción do BNG. E vamos decir unha cousa, estamos preocupados pola sanidade en Ponteceso, non só polo que di Fátima do que tarda unha cita, é que nós tuvemos unha reunión con personal de atención dos PACs, entre eles de Ponteceso e tamén de outros concellos de Bergantiños, e manifestaronos a súa preocupación pola última reforma, que non lles ten en conta. Houve un programa de mellora para os centros de saúde, pero os PACs
está os deixando de lado. Estamos nos temendo que vai haber un empeoramento da atención nos PACs que xa se produciu, é dicir, aquí chega o mes de agosto e non se reforza o PAC, cando aumenta moitísimo a poboación polo tema do turismo. Pois non só non se mellora a atención dos PACs, sino que encima, coa nova reforma, deixaselles de lado. Por eso tuvemos esa reunión. Así que nós imos apoiar esa moción do BNG. Vale. A mellor comunidade autónoma deste país na atención primaria, o tempo medio é o País Vasco, cerca de 5 días, 4,91. Galicia, 7 días. Ese dato pode consultar aí usted no móvil. Acabo de verlo rapidamente. O sea, que me pretendan decir que a causa da duración das baixas é esa, non o comparto. Vale? Que me pretendan decir que o índice que está subindo cada vez máis de baixas é culpa do goberno da Xunta, non estou de acordo. É un problema nacional, e así o digo os datos. Non é un problema de Galicia, é un problema nacional. As baixas en España incrementaronse un 7,1. É un dato que sale aquí, que preguntaslle e xa cho di. Hostia, non é Galicia, é toda España. Entón, que vostedes queiran personalizar isto na Xunta, o que temos que facerse cada é mirarnos un pouco máis cada un o noso ombrigo e ver como nos estamos comportando. Vale? E eu, insisto, teño 7 empregados. Vale? Pregúntille a calquera dos meus 7 empregados, vale? Cando estiveron mal, se eu lle puxen algunha pega para que foron ao médico, se eu lles obliguei a coller a alta, se os forcei en algún momento algo. En ningún momento os forcei a nada. Teño os seus dereitos, fai moitos anos que os teño empregados a miña empresa que levan 30 anos comigo, e creo que nos respetamos sabendo cal é o seu papel. Podo lle responder? Sí. Porque xa lle digo que tentei coller cita agora para mirar cando podo coller a primeira cita dispoñível e para o 9 de xuño, 2 semanas. Que a media sexa de 7 días tamén me parecen moito 7 días. Eu creo que 24, 48 horas é o que debería ser para ir. A mellor dato de España é o País Vasco, repito, pero isto que quere dicir? Que porque o resto de comunidades estean peor que nós, temos que alegrarnos? Non, home, non. Que a mí só me falta un brazo e a outro faltanlles dous. Home, pareceme un pouco esta comparación. Ustedes van, en algún momento, gobernarán Galicia outra vez. Ojalá gobernen Galicia outra vez. E ojalá lle sea tan fácil como ahora se pronuncian. Ojalá baixen esas listas de espera de 7 días a 3 días ou a ningún día. Ojalá consigan eses ratios. Ojalá. Sabe cal pasa? Que pois chegan aquí e a realidade é outra. A realidade é o día a día. Vale? Entonces, cando ustedes gobernen, eu non he de estar aquí, teño claro, e cando ustedes gobernen, despois, algún día me encontrarei con usted na calle, se me dirija a palabra, direille: Fátima, cantos días hora de media hai en lista de espera? E saberá como non ha de distar moito do que temos ahora. Non ha de distar moito. Ben, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Ben, pasamos ao turno das mocións do Partido Socialista. Moi ben. Ben, nós por resumir, porque xa levamos bastante tempo do pleno e non pode haber o receso, imos a abreviar a lectura das mocións. A primeira delas, e tamén pedimos, como pediu o BNG, que se podan debatir de forma independiente. Ben, a primeira moción, nós sempre a levamos por orde, porque creemos que o problema máis importante que temos hoxe en riba é a vivenda. Nós é a segunda vez que traemos esta moción ao pleno, só que agora hai un cambio. E o cambio é que hai un plan de vivenda de 7.000 millóns de euros aprobado. En principio, o Partido Popular era reticente, pero ahora sí que dixo que todas as comunidades que o van a aprobar. Desos 7.000 millóns, o 60% ponos o Estado e o 40% as comunidades autónomas. Entón, nós por eso traemos esta moción para que parte desos 7.000 millóns que están comprometidos para 2026 se invistan en Ponteceso.
Ben, votamos a urgencia. Votos a favor. Voto todo o mundo a favor. Votamos todos a favor, sí. Ben, abstención. Vale, perdón. O Pleno do Concello de Pontevedra insta ao alcalde a solicitar unha reunión urxente coa Conselleira de Vivenda da Xunta para ofrecer o suelo público. Esa reunión está feita. Non tuvo un éxito aínda, pero a reunión está feita. Solicitada. Feita. Solicitada e feita. Por ahora non consiguen nada. O Pleno de Ponteceso insta ao alcalde a rehabilitación de patrimonio público en desuso municipal para vivenda asequible, vivendas dos mestres, antigas unitarias, Acabamos de tramitar unha subvención para rehabilitar unha desas vivendas. A dos mestres? A dos mestres. As dúas, non? Sí. O portal con dúas vivendas. Vale. Moi ben. Algo que dicir isto? Fátima. Ben. Votos a favor? Podemos explicar un momento dous temas? Ben. Antes falou, bueno, en primeiro lugar, agradecerlle se iban a votar a favor da moción, da outra vez non saíra. Para nós é moi importante que se levara a cabo esa reunión, para nós é importante, porque son desos 7.000 millóns, casi 400 que son para Galicia, e que parte deles cheguen a investirse en Ponteceso, pois é positivo. Antes decía que nós non falábamos ben do que facían outros gobernos. Pois miren, Ponteceso, para falar do noso concello, que nós sempre falamos de Bergantiños, porque somos de Bergantiños, e de Ponteceso. Aquí se fixo vivenda pública en Corme, vale, cando estaba gobernando, pareceme que o Partido Popular, e fixose vivenda pública en Tella, no lugar de Canasteves, cando estaba o bipartito, que foi o que finalizou esas vivendas e entregou as chaves, cando estaba na Consellería de Vivenda o BNG. Entón, son dous exemplos de grandes proxectos de varias vivendas, plurifamiliar. Xa non falo dos que fixemos na pasada legislatura con esas vivendas dos mestres. Pero, bueno, para nós é moi importante que se faga vivenda protexida. O plan dos 7.000 millóns vai orientado a varios frentes. Axudas ao aluguer, axudas á rehabilitación e á creación de vivenda pública e vivenda asequible. Para a vivenda pública e vivenda asequible é fundamental que o Concello poña a disposición terrenos para que a Xunta poda construíla. Pero para os outros temas, seguramente vai a ser a Xunta quen faga as convocatorias. Pero se en Ponteceso no Concello se facilitara de alguma maneira a información e asesoramento para que todo o mundo que veña aquí ao mostrador poida ter un asesoramento mínimo do que necesita, vale, pois se é unha rehabilitación, pois necesitas ter a licencia aprobada cando saia a axuda, pois facilitarlle que poda ter esa licencia aprobada, se non queda fora das axudas. Axudas de aluguer, pois necesitas estar de alta nestes temas do empadronamento, pois, é dicir, como están facendo outros concellos, vale? Que sea unha oficina ou concello de asesoramento a todo o mundo que necesita esas axudas de aluguer. E por resumir, cando veu Salvador Illa a Coruña, nos estuvemos con el, a min quedoume gravada unha frase que dixo, e dixen eu, gústame este presidente, porque dixo, eu recorro todos os concellos de Cataluña, e cando chego a un concello, o primeiro que me fixo é se hai grúas polo concello adiante. Se non hai grúas, xa lle chamo a atención ao alcalde. A xente necesita vivenda, necesitamos vivendas. Isto de que se están ocupando os pisos que quedaron da burbulla, que se están acabando estas promocións que quedaran a medio facer, eso vaise rematar, quedan moi poucas. E despois, que vai comprar a xente? Cantas vivendas hai en venta con ascensor, por exemplo, para persoas maiores, para persoas con mobilidade reducida? Non hai oferta en Ponteceso, non se ven esas grúas. Entonces nós temos que intentar desde o Concello facilitar todo o posible para que haxa grúas, para que haxa vivendas e que sean vivendas asequibles. Por eso consideramos que é moi importante aproveitar este plan dos 7.000 millóns e que haxa grúas en Ponteceso. Ben, Xosé Lois, cando nos entramos había dúas moles en Ponteceso heredadas
non culpa súa, non culpa súa, heredadas do seu mandato, dos 8 anos do seu mandato, unha no Paseo Fluvial e outra na entrada de Corme, na calle Arnela. Conseguimos desatascar esas operacións, en Corme vanse a facer 75 ou 77 vivendas, aquí no Relleno, na Plaza do Relleno estánse facendo 37 que estaban paradas. Entón, dentro dos medios que nós temos como Concello, estamos facilitando todo o posible, tanto a construción como a reconstrucción de calquer vivenda. Entón, bueno, volví a dicir, é necesario que haxe vivenda, é necesario que as institucións máis grandes que o Concello de Ponteceso, Xunta, Goberno Central, que generen vivenda, que os xóvenes poden ter acceso a vivenda, pero eu, cando fixen a miña casa, mas a miña muller, sabe que temos que facer? Traballar. A miña muller e mas eu fixemos unha casa traballando en 3 traballos ao mesmo tempo. E meus sogros emigrando a Alemania. E meus pais facendo a casa pouco a pouco. Así foi como fixemos os pobres. E iso non se pode olvidar a xente. As vivendas fanse con esfuerzo. Vale? Con esfuerzo. E as administracións é moi fácil baixar o precio da vivenda. Que colla a Xunta, que colla o Goberno Central e que inyecten vivenda no mercado. Saberá como baixa o precio da vivenda. Tanto a Xunta como a Administración do Estado. Que inyecten vivenda a xente. Saberá como os precios que hai na Coruña baixan automáticamente. Pero ainda así, para chegar a unha vivenda, hai que sacrificarse. Perdón, podo preguntar unha cousa? É que non sei se lle entendí. Está dicindo vostede que a xente que non ten capacidade de comprar unha vivenda é porque non se esforza, é porque non ten capacidade, porque non quere sacrificarse. Usted sempre quere enredar, a min usted non me vai enredar. Teño claro. Usted dille a volta que queira dar. Eu sei ben o que quero dicir. O que usted interpreta xa fai tempo que non me preocupa. Eu digo mismo que dixo antes. Usted se quere chegar a unha vivenda, esfórcese, como nos tuvemos que esforzar os outros. Eu por sorte son privilexiada e teño a miña vivenda, pero dixo, non, acuséme vostede a min de estar fora da realidade. Creo que quen está fora da realidade non coñece a realidade da clase traballadora é vostede. Sí, ten razón. Ben, votos a favor da moción do Partido Socialista. Votos en abstencións. Vale. Seguinte moción, Xosé Lois. Ben, pois brevemente, a seguinte moción, a parte do rexeitamento á planta de biogás de Soandres na Laracha, polos argumentos que xa se expuxeron, tamén solicitamos que a Xunta de Galicia desautorice o proxecto da mina de ouro de Corcoesto polo gran impacto que pode ter o proxecto cunhas grandes balsas que se poden construir directamente encima do río Anllóns e o grave perigo potencial que pode supor para o río Anllóns, para a ría de Cormelaxe e para que as nosas vivendas e as nosas propiedades e o noso atractivo turístico, incluso para vivir aquí, baixe por culpa desa ameaza que vamos a ter sempre aí. Sabemos o que pasa en Galicia chove, vimos o que pasou en Monteneme, as mineiras acaban de explotar, desaparecen, ninguén se acorda de nada, e mirade o que pasou en Monteneme con esa balsa. Imaginadevos se é unha balsa con cianuro, de lavar o ouro, para cada gramo de ouro que queren extraer hai que lavar milleiros de toneladas de terra, todo eso vai a esa balsa, e aí está o exemplo de Monteneme. E non falo en teoría. A anterior empresa que explotaba, que intentaba abrir a mina de ouro, Swater, pleiteou contra o goberno de Galicia e contra o goberno de España, coa Abogacía do Estado, e cando perdiu e había que cobrar os avales xudiciales por esa perda, creo que foron 4 millóns de euros, sabe que pasou? Que desapareciu esa empresa. Era unha empresa en Canadá, montada ao efecto, e cando fomos cobrar esos 4 millóns de euros que lle debía ao Estado
Eastwater non existía Eastwater. Que seriedade hai en Galicia o adjudicar proxectos mineiros de tanto impacto ambiental a empresas montadas en Panamá que da noite a mañá desaparecen. Por iso nós creemos que non só a planta de gas, sino a mina de ouro, pois vai a perjudicarnos moito. Ben, nós aquí vamos a votar, se modifica a emenda, vamos a votar a favor de posicionarnos en contra da planta de biogás, e mentres que non vexamos o proxecto da mina de ouro de Corcoesto, non vamos a votar en contra. Entón, se modifica e seguimos ca planta de biogás de Laracha, nós apoiámola, tal como apoiamos a do PSOE. Eu, mentres que non vexo o proxecto de Corcoesto... Ai, perdón, primeiro votamos a inclusión. Votamos a inclusión no orden do día, perdona. Eu non sei se usted viu o proxecto da mina de Corcoesto, se xa tuvo acceso a ese proxecto, porque eu xa estive co alcalde de Cabana, e o alcalde de Cabana ainda non o viu. Entón, bueno, eu non o vin, eso sí que o teño claro. Entonces, eu sí que voto a favor de que se paralice a planta de biogás de Soantes de Laracha e a planta de Corcoesto, cando chegue o momento, debatímolo. Sin problema ningún. Para nós é importante manter ese rexeitamento porque é un proxecto con demasiados riscos para Ponteceso e para a ría de Cormelaxe. Votaremos en contra. E non podemos deixar de manifestar a nosa preocupación e se se fixa, só estamos pedindo que o desautorice a Xunta de Galicia, non estamos entrando en ningún tipo de consideración máis. Fátima, ten turno da palabra. Efectivamente, como vostede di, o novo proxecto se o hai da mina de Corcoesto non o poido ver ninguén porque aínda non está sobre a mesa. O que existe é unha ameaza por parte da Xunta de reabrir todas as concesións mineiras que estaban en suspensión. Entón, tendo en conta que o desarrollo sostible é unha palabra que non existe, que non debería existir, porque é contradictorio, chega un punto onde o desarrollo non pode ser seguir adiante, chega un punto onde non se pode seguir facendo desenvolvemento económico sen chocar directamente contra a sostenibilidade do sistema, da vida e da natureza. Eu teño xa claro que calquera que sexa a forma que teña ese proxecto vai ser contrario á sostenibilidade da comarca, da zona e do río Anllóns. Entón, falo dende un punto de vista técnico, que o son, creo que non está de máis estar xa preparados para o que está claro que está a vir, porque é unha ameaza directa que temos da Xunta de reabrir as concesións mineiras que estaban suspendidas. Ben, votamos. Votos a favor da moción do Partido Socialista. Votos en contra. Ben. Abstencións. Perdón. Vale. Ben. Votamos para dictaminar o voto de calidad. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Xosé Lois, última moción, por favor. Queda rexeitada, entonces. Sí. Ben, a última moción é sobre educación. Vale, nos novamente traemos este tema unha vez máis ao pleno, pero porque está chegando a finalización do curso 25-26 e non vemos que se plasmaran esas promesas, primeiro, a licitación das obras prometidas no IES Eduardo Pondal para que se executen no verán. Pódenos dicir se se solicitou licencia para ese proxecto, se están avanzadas, se están publicadas esa licitación, porque nós non temos información sobre eso. O Eduardo Pondal efectivamente vai entrar no plan de nova arquitectura pedagóxica, como anunciou o alcalde, vai haber obras xa neste verán, que é cando se fan as obras de calado. Hai tamén solicitude de licencia para algunha obra no Colexio Eduardo Pondal para este verán, igual que cando se fixo o ascensor se solicitou a súa perceptiva licencia municipal. E, por último, se o Concello vai a executar melloras nos colexios que son da súa competencia. E a segunda parte da moción é instar a Consellería de Educación a autorizar ese demandado ciclo grado superior de FP para o alumnado que está estudiando o ciclo sociosanitario.
Eles escolleron educación infantil porque é unha área na que hai moitísima demanda de profesionais, galiñas azuis, ludotecas, actividades que realizan os concellos. Entón, a solicitude do Instituto foi moi completa, acompañada de propostas de convenio de prácticas en moitas destas entidades ou moitas destas organizacións que imparten ensinanza de 0 a 3 anos, recollida de asignaturas apoiando este ciclo superior, e para nós é fundamental conseguir unha concreción. Sabemos que se nun plazo de 10-15 días o conselleiro non anuncia a creación dese ciclo, 2026-2027 non o vai haber en Ponteceso. E no Instituto, na solicitude que fixeron, manifestaron que non necesitan prácticamente investimento, porque non é unha gran inversión en material o que precisan para que empece o primeiro curso do grado superior de ensino infantil, e parte do material xa o teñen, porque está relacionado tamén co ciclo sociosanitario. Por eso nós necesitamos concreción e traemos esta moción relativa á educación, que, se se fixa, vivenda, educación, sanidade, son as nosas demandas máis reiteradas no pleno, porque consideramos que é moi importante para a poboación de Ponteceso. Ben, votamos a urgencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstención. Vale. Xa lle comentei noutra, creo que foi no anterior pleno, do Instituto van a invertir a Xunta 500.000 euros, está en período de licitación a obra na coberta do Instituto. Na guardería... Perdona, pediu a licencia para esa obra? Aínda non. Na guardería o Concello, con un convenio que a Consellería de Política Social vai a facer unha reforma de en torno a 80.000 euros, 90.000, perdón. Nas escolas unitarias non temos neste momento previsto facer nada, e no colexio Eduardo Pondal hai unha conversa co conselleiro e eu en ningún momento garanticei que íbamos ser incluídos neste programa. Dixo que estou peleando, e iso o manteño. Vámonos a pelear, teño a promesa de que se nos está escoitando e veremos se chegamos a bo puerto. Pero eu non vou a prometer unha cousa que non teño conseguida. Sí que estou traballando neso, o director do colexio axudounos, ensiñounos por onde tiñamos que ir, e estamos nese camiño. En canto aos ciclos, creo que desde que estamos aquí estamos peleando por ciclos desde o primeiro minuto. Entonces, viñeron aquí os rapaces do instituto, eu estive con eles, escoitei as súas propostas e así as trasladamos. Agora, que as conseguimos? Que as conseguiramos? Pois non sei. Dentro, como ven usted, sabe mellor que a min, dentro dos días sabremos. O sea que no Colegio Eduardo Pondal, de momento, obras non verán ningunas. Non. Vai apoiar a moción de FP, entonces? Vou apoiar a moción de FP, sí, porque xa fixo o meu traballo, lle estou dicindo. Ben, votamos a moción do Partido Socialista, votos a favor. Abstencións. Vale. Entramos na última parte do pleno, no turno de preguntas. José Manuel, quere facer unha pregunta? Sí, teño. Bueno, a ver se baixamos un pouco de nivel, porque hai mocións que estamos, creo que non estamos nos preparados para elas. Hai que oír. Eu dedico máis cosas máis da terra, vamos, máis de aquí. Bueno, vamos, primeiro, rógose, non? Preguntas, por favor. Preguntas, primeiro. Sí, se pode ser, sí. Sí, sí, sí. No ano 2022 o Concello licitou a digitalización da numeración de vivendas e fincas urbanas por 46.000 euros
e presentáronse 7 empresas, das que foi adjudicada unha que se chama Flink Ingeniería SL, por un importe de 38.000 e pico de euros, vamos. O GALP concedeu unha subvención para este traballo do 76,80%, pero quedou, non se presentou, digamos, a xustificación e quedou arquivada por renuncia expresa do Concello. Non sabemos máis. O que sí sabemos é que os servizos postais e a paquetería siguen encontrando moitas dificultades para encontrar vivendas e baixos, e queríamos saber se se fixo esa digitalización ou non, porque a empresa había, adjudicouse a ela, repito, Flink Ingeniería, e eu, polo menos, nunca oín falar nada máis desto. Ben, respóndolle. Ten razón vostede, temos uns conflitos tremendos tanto con os servicios postais como a paquetería. O anterior goberno intentou licitar isto por unha serie de circunstancias, houbo que renunciar a esa subvención. A empresa adjudicada, como ben día, era Flink Ingeniería, e nós pelexamos eso outra vez, pero non fomos capaces de conseguilo. Temos cantidad de protestas de todos os lugares do Concello con isto, e, bueno, intentaremos licitalo, aínda que, bueno, teremos que corregir ciertos erros que houve da anterior licitación, pero sí que ten razón que os líos son grandes con este tema. Ben, a seguinte pregunta. Ben, no último pleno desta corporación, a unha pregunta de APIN sobre o que pasara na obra de Nemeño da esplanada Aparcadoiro que quedara parada, vostede contestou que non había expediente, algo que nós non preguntamos, e que se trataba de material dunha demolición en bens que pediran depositar ali. Unha explicación convincente, pero o de sempre. É unha desgracia que sempre haxa peros. Resulta que os rumores pola parroquia, incluso do alcalde de barrio, indican que vostede informoulles que a obra estaba parada por culpa de APIN. Nós non sabíamos que tiñamos tanto poder, a verdade que non sabíamos que tiñamos tanto poder. Podería dar unha copia de algún documento que presentara APIN para parar a obra? Como vostede nunca di mentiras, isto que é? Bulo, fake news deses que modernos ou algo? Que é isto? Terminou con esta pregunta? Robos, tamén, non? Non, pero contesto esta pregunta. Sí. Vale, o alcalde non abriu a boca con respecto a eso. E volví a repetir o mismo. En ningún momento se iniciou ningún expediente desa obra. Esa obra, unha empresa do Concello pidiunos tirar ali un escombro que nos fai falta e así se lle deixou tirar. Estamos pendientes do ter crédito para seguir ca obra e a facer o aparcamento. Eu non opino nas tabernas. Xa lle digo, non opino nas tabernas. Xa me tiña que empezar a conocer. Non opino nas tabernas. Intento cuidarme moito do que digo nas tabernas. Unha que xa non vou nas tabernas. Vale? Entonces, se me quere creer, créame, se non me quere creer, eu teño claro que non dixon nada de APIN, de que APIN quería parar a obra, de que APIN... Eu que se dixon a unha pregunta dunha persona da parroquia que a APIN preguntara pola obra. E iso manteño, porque iso foi así. Sí, por suposto. Vale. Pois iso é o que dixon. Bueno, pois, a realidade non é a que di vostede. A realidade... A súa realidade. Non, a realidade a que dixer... A súa realidade. Non, desde varios lugares. Perfecto. Eu que podo dicir que a obra non está iniciada. Que non está? Que non está iniciada. Que non está iniciada, non, eso xo sei. E parece ser que foi porque a pararon os de patrimonio, pero eu... Bueno, eso xa parece ser. O último día... Parece ser, dixe. Vale, usted é moi dado a facer eses comentarios, parece ser. Parece ser ou é ou non é. Usted diga, parou na patrimonio.
Afírmeo. Non diga parece ser. Parece ser. Eu digo que me dé a gana, claro, de momento. Porque usted sempre fai igual. Usted Claro. tira a bomba e despois que lle explota quen lle toque. Patrimonio non parou a obra porque non hai expediente de obra, xa lle dixo. Pode mirar, non hai expediente aberto ningún da obra. Precisamente, a mellor por eso parou a obra. Vale. Ben, rogos, non? Espere, os rogos facémonos pois. Ora, Fátima, as súas preguntas. Eu teño dúas preguntas que son sobre resolucións de alcaldía, destas que nos veñen entregadas nos listados de resolucións. Entón, vou tentar ser o máis cuidadosa posible, porque esta información que non é pública, non? Que teño que ter cuidado de non desvelar información persoal e demais, non? Entón, vou ver como fago para non cometer ningún erro ao respecto. A primeira pregunta, como dixen antes, que agora están vostedes a gastar a mans cheas en calquera cousa, a maiores, conforme aquel informe de intervención do principio do que falei, tamén di aquel informe que están vostedes abusando de contratos menores. Os contratos menores, por se alguén non sabe o que son unha forma de adxudicar a dedo. Básicamente, cando o servizo é inferior a 15.000 euros, pois convídase a 3 empresas e adxudícasele o servizo a que mellor oferta económica fai. Claro, cando a empresa 1 presenta un orzamento de 14.000 euros, a empresa 2 presenta un orzamento de 14.360 e a empresa 3 presenta un orzamento de 14.620, pois parece que todo está preparado e orquestrado para que a empresa adxudicatoria sexa a que un quere que sexa. Independentemente disto, que sería simplemente un comentario, neste caso estou falando dun contrato, dun servizo que se contratou para a Festa do Maior. Neste expediente de contratación aparece un informe de necesidade. A pregunta é, esta adxudicación era de 14.000 euros, máis IVE, 16.940 euros, con un informe de necesidade. De verdade este goberno considera que era necesario gastar 16.940 euros en chalecos de propaganda para repartir na Festa do Maior? Respóndelle. Sí? Sí, créemelo. Por favor. Sí, créemelo. Moi ben. Cando vostede lle diga a alguén máis que non hai cartos, que lle recorden que gastou 16.940 en eses chalecos reflectantes. Xa non é en contra da comida maior, é que é en repartir fabricaron vostedes 1.000 chalecos reflectantes para repartir na Festa do Maior, 17 euros por chaleco. Bueno, eses son os... Canto? 16.940. Canto dixo por chaleco? Pois, se fixeron 1.000, pois case 17 euros. Ten que mirar que xunto co chaleco iban máis cousas, Pois é que como as partidas que veñen era 1.000 chalecos, a partida de 1.000 chalecos. Pero non sei que máis cousas fora do xantar gastáronse outros 16.940 euros. Estou contento con haberlle dado a cada maior de Ponteceso un chaleco. Por 16.000 euros. Bueno, ben. Nada, a seguinte pregunta, din que o que hoxe non se sabe pagando, mañán se saberá de gratis. No último pleno, non teño medo de seguir falando demasiado, de non falar totalmente ben da Festa do Maior. Teño as miñas reservas sobre se tiña que facer ou non, e non teño problemas en dicilo, pero, dende logo, hai cousas que se poden facer dunha forma ou de outra. Non estou de acordo en absoluto da forma que fixeron vostedes. Din que o que non se sabe hoxe pagando, mañán se saberá de gratis. No último pleno se fixo unha alusión a que había unha aportación dunha empresa que non se sabía cal era, unha entidade privada para a Festa do Maior.
desta vez na resolución xa sabemos cal foi esa empresa. Según o informe que temos diante, diz que o día 22 de abril de 2026 apareceu unha proposta dunha empresa, na alcaldía se lle achegou unha proposta dunha empresa. Tendo en conta que xa se facía referencia a isto un mes antes, entendemos que xa se tiña falado antes con esta empresa, porque, claro, o 22 de abril é cando chega vostede a proposta, pero vostede xa estaba contando con estes cartos o 27 de marzo. Revisando o acordo que está sobre a mesa, o que xa está firmado, pois todo parece indicar que se está buscando un convenio privado con unha empresa que quere construir un negocio. Para iso aporta un dinero para que o Concello compre un terreno e poida facer unha intervención que a empresa, pola súa parte de comprar esa vivenda, non podería facer. Entón, como se a empresa o facía pola súa conta, necesitaba unha modificación do plan xeral, facendo desta forma e aportando os cartos ao Concello, o Concello non precisa facer esa modificación do plan xeral e pode levar a cabo a urbanización que pide e que necesita a empresa para o correcto funcionamento do seu negocio. Entón, damos por feito que estas conversacións deronse antes da fecha que está reflectida do 22 de abril. Claro, deixando ao marxen que está vostede recurrindo a subterfuxios legais para cambiar o planeamento urbanístico a la carta, favorecendo as necesidades dunha empresa privada, que ojalá que este negocio se poña e que funcione, aínda que sexa unha empresa privada e aínda que sexa un servizo que tiña que ser público. Non teño ningún problema con iso. Pero creo que as leis están para que as cumplan todos, porque este negocio, aínda así, é unha empresa privada. Pero eu querería saber, tendo en conta que xa falaron antes da fecha do 22 de abril, pois cales son o resto de acordos ocultos que hai detrás deste convenio. Porque non se entende que unha empresa, aparte deste acordo, entregue cartos para a festa do Maior sen publicidade, a non ser que sexa a única forma que se atopou para cumplir o requerimento de relacionar esta operación co interés público. Porque isto non hai que non crea, alcalde. Pódenos contar cales son o resto de acordos ocultos detrás deste convenio? Vou a contar. En primeiro lugar, do oculto nada. Vale? O Concello de Ponteceso vai ter unha residencia de maiores que se vai facer na Plaza do Relleno, que vai generar un bon número de puestos de traballo e que vai facer unha empresa privada. Esa empresa privada acercouse ao Concello, non necesita ninguna modificación do PSON, como vostede ben afirma ahora, non necesita ninguna modificación. Por moito que vostede diga, hai un técnico que di o contrario do que vostede di, non necesita ningún tipo de modificación. E o alcalde que tiña unha mora aí tirada, dilles, señores, tendes que aportar ao Concello algo. E que aportan? Aportan 120.000 euros para a compra dunha parcela e pagan a festa do Maior na anualidade, un tercio da festa maior na anualidade 26 e un tercio na anualidade 27. Non hai ningunha trampa, señora Fátima, ningunha. Nada de opaco, nada de oculto, está un documento firmado, hai un convenio firmado que o pode pedir, como pide outra documentación, pida esa, vai abaixo e pida, quero ver o convenio que firmou o Concello que a empresa que vai facer a residencia maiores. Pode ir a velo. Se o borrador xa o teño aquí. Vale, pois daquela porque me di do opaco. Se o pode ver usted, pode saber todo o mundo. Non é opaco, está a disposición de calquer persoa. Pero vostede de verdad pensa que é creíble que unha empresa faga esa aportación sen publicidade? Que non apareza o nome da empresa ni no chaleco ni en ningún sitio da festa do Maior? Usted o que ten que pensar é que hai empresarios decentes, porque usted pensa sempre que os empresarios somos indecentes. Porque dixo vostede dos empregados non o podo pensar. Usted pode pensar o que queira, vale, pero que hai empresarios decentes neste país, gracias a Dios. Vale, gracias a Deus hai
empresarios que son formales, a pesar do que ustedes pensan todos os días. Entón, esa empresa aporta 120.000 euros para a compra dun terreno ou para a compra dun inmueble. No que se quere construir un aparcamento cando no plan xeral non está incluído aí un aparcamento. Pero que usted que está falando? O que di o convenio? Pero o convenio dictamina que é nunha parcela determinada. Usted ve eso en algún lado do convenio? Sí. Sí? Donde? Léamo. Lea en voz alta. Quere que diga a dirección? Sí, lea. Avenida Eduardo Pondal, número 28. Avenida Eduardo Pondal. Ese convenio é o actualizado. Se cada usted ten que ver que ese convenio está desactualizado, porque o último convenio non se marca en ninguna dirección se marca. Dicimos que vamos a intentar comprar un terreno no centro urbano de Ponteceso para destinalo a vivenda, a aparcamiento ou a comprar unha vivenda e tirala para mellorar os accesos. Eso foi o que pactamos ca empresa. Eso foi o que quixemos pactar ca empresa. Nada oculto. O Concello chega a un acordo e dille, señores, ustedes teñen que aportar ao Concello algo. Vale? Teñen que aportar algo. Que queredes que aportemos? Tendes que axudar a comprar un terreno e tendes que pagar un tercio da festa do maior. E iso foi o que conseguimos. E por encima usted parecelle mal. Pois veño usted pa aquí, poñese usted no meu sitio e usted consiga un convenio como que consiguen eu. Pareceme que aquí falta información porque isto non hai que non crea. Sí, home, claro. Ustedes, da igual. Pida a información toda que queira, busco o expediente, a realidade do que foi eso. 120.000 euros, o 33% da aportación á festa maior no ano 26, 33% da aportación no ano 27. Eso é o que hai. Vayan ustedes e peten as portas, como fun eu, como me critican a min por andar mendigando, dixeron aquí neste pleno ustedes, andar mendigando, e vayan ustedes e traen un empresario que invirta 7 millóns de euros en Ponteceso e que fagan unha residencia maiores. Fagan ustedes. Eso foi o que fixo este señor, ir petar as portas e traer unha residencia para Ponteceso. Ben, Xosé Lois, as súas preguntas. Quédame unha. Ben, faga a última. Pois, iso, o que dicía, eu non teño ningún problema en manifestar o meu desacordo con como se fixo esta festa do maior e en señalar o seu carácter electoralista. Entre outras cousas, porque creo que hai que dar servizos de calidade e garantir o trato digno ás persoas maiores. E iso non se consigue cunha festa do maior. Para que iso se consiga, o que é totalmente necesario interiorizar é que a atención digna ás persoas usuarias do SAF comeza coa dignidade das traballadoras do SAF, garantindo os seus dereitos laborais e a súa dignidade, porque a precariedade das traballadoras do SAF pon en risco as persoas usuarias. Por iso, gustaríame saber se vostede admite para evitar a precariedade das traballadoras do SAF e loitar pola súa dignidade, das traballadoras do SAF e dos empregados en xeral, existen os sindicatos. Admite vostede ter conculcados os dereitos sindicais das traballadoras do SAF, recriminando o exercicio dos dereitos sindicais por parte delas? Faltame unha folla. Admite vostede ter mantido unha reunión con empregadas do SAF para que presentaran unha candidatura alternativa nas eleccións sindicais recentemente celebradas? Porque vese que o funcionamento que haxa que loita pola dignidade das traballadoras do SAF, que a dignidade e a seguridade dos usuarios, a vostede non sei se lle importa. Podo responder? Por suposto. Ben. Grado 2 e grado 3, 0 personas desatendidas. Vale? Usuarios. Eleccións sindicais do SAF. Non participei para nada en ninguna elección. O que sí que teño da CIGA, WhatsApps, presionando a certas traballadoras para que non se presentaran. Eso sí que os teño aquí.
eu sí que os tiño aquí, da CIGA, presionando a ciertas traballadoras para que non se presenten noutras entidades sindicais. Iso sí que o teño, señora Fátima. Iso sí que o teño. De xente cercana a vostede. De xente moi cercana a vostede, amenazando a compañeiras, porque se iban a presentar con outras grupo sindical. Iso sí que o teño. Pero eu non mantuve ninguna reunión con nadie, non o pode usted dicir, vale, como dixo aí, vale, usted digo, xa lle digo mismo, usted tira a bomba e depois eu teño que justificar, eu non me teño nada que justificar, sei que non mantive ninguna reunión con nadie, vale, se podera cambiar, cambiaría, non nego, sí. Canto máis altera vostede, máis está mentindo, xa o teño clarísimo. Usted diga o que queira, eu ben sei quen son e o que digo, vale? Eu xa o coñezo tamén. Vale, eu usted tamén. Gracias a Dios tamén xa nos empezamos a conocer. E non lle parece que por ir nesas siglas me acojona a min, non me vai acojonar, xa lle dixo un día, Entonces, vostede pode dicir o que queira, eu sei que non mantivo ningunha reunión, vale, con ningunha persona para cambiar nin recriminou a enlace sindical que faga uso das súas horas. Como? Perdón? Nin recriminou a enlace sindical que faga uso das súas horas sindicais. Sí, eso sí, e manteño. Non recriminou as empregadas dos que deixou desatendidos aos usuarios ao fin a manifestación Carballo. Iso recrimineiro e volvo a dicir a vostede, máis a ela tamén, na cara. Sí, fun eu que non recriminei. Sí. Vostede é consciente... eu son consciente de que deixou unha persona, usted que tanto fala de cuidar os maiores, deixou unha persona tirada na cama e marchou para unha manifestación para Carballo. Iso que eu podo dicir, porque eu sei. Iso que podo dicir. Vostede é consciente de que as horas sindicais son un dereito laboral dos empregados? É o que falan sempre vostedes. Pero o maior que quedou desatendido, sabe de quen é a responsabilidade? Do alcalde, é quen ten que mover o cupa, que ese mellor queda atendido. Eu sí que son, que me teño que mover para cubrir esa persona. Sabe vostede que o coste das horas sindicais están calculadas no priego co que se licitou o servizo. Entón, é a empresa a que ten que cubrir a baixa ou a falta de asistencia. Entón, non se pode. Cando queira, digo os días que traballou esa persona no último ano. Vostede, cando fai estas recriminacións, está conculcando os dereitos das empregadas do SAF. Vale. Volví a repetir. Non falei con nadie absolutamente para que se presentara ninguna elección. Ojalá se presentaran, manteño, ojalá se presentaran. E sí que teño whatsapps donde a súa representante da CIGA amenaza a outros compañeiros por presentarse. Iso que os temos. Vale? Ben, preguntas do Partido Socialista. Moi ben. A ver, o tema da comida de maiores faise en moitos concellos. Faise en Zas, en Vimianzo, en Malpica, en Laxe, bueno, en moitos concellos. En Laxe non estou seguro, pero bueno, en moitos concellos. Entón, pois, nós non estamos en contra de que se faga a comida dos maiores, pero sí que queremos saber por que non se convidou a toda a corporación, porque nesos concellos, por exemplo, falo do de Zas, sí que se convida aos distintos membros da corporación, e non como estaba aí nunha foto que anda circulando por aí, pois, os concelleiros do goberno ou que apoian o goberno, pero non os da oposición. Eu creo que hai que ser un pouco máis demócrata, non hai que ser tan partidista no tema público, sobre todo no que ten que ver cos maiores, porque tentar facer electoralismo con maiores é un pouco lamentable, vale? Cando o máis importante para os maiores, a parte da atención social e da sanidade, pois é, por exemplo, as pensións que se actualicen co IPC, como está sucedendo desde hai 8 anos, que se garantiza sempre esa actualización. Entón, nos queríamos preguntarlle se vai a rectificar esa idea de non convidar a toda a corporación a esa celebración dos maiores, e tamén se houve algún criterio para admitir a persoas que non están empadroadas ou que non están xubiladas nesa comida. Ben, primeira resposta, parte 1. Mentres que eu sea alcalde, nunca vou invitar a oposición a comida do maior. Vale? Segunda pregunta. As persoas que non estaban empadronadas ou que non tiñan 65 anos viñan de acompañante dunha persona que si os tiña.
Así que pode vir un acompañante dun xubilado, pero alguén da corporación que é un representante público non ten dereito a estar, porque lle dá gana ao alcalde. Esa é unha actitud democrática? Sí, moi democrática. É democrática, é dicir, invitamos a un porque nos apoia nos plenos, inda que non está no goberno, pero os representantes lexítimos votados por os veciños... Por moitas cousas que usted me diga, aquí a persona máis antidemocrática que houve neste sillón está en frente miña hora. Vulnerou todos os dereitos dos traballadores, os dereitos da oposición, fixo de todo. Usted aquí fixo de todo, vímolo, está grabado. Eu, gracias a Dios, non mandei os policías locales po monte, non gravei os meus compañeiros, non amenacei os meus compañeiros, non fixo nada deso. Nada, tan aí os meus compañeiros da oposición, do apoio ao goberno, se eu en un momento fixo algo deso. Pero que si teño claro que na festa do Maior vai estar o equipo do goberno. Eso vamos a manter. Non vou a cambiar de opinión, nin este ano, nin o ano que ven. Eu non creo que haxa moitos alcaldes hoxe en toda España que manteñan unha postura tan antidemocrática, porque que eso non é un acto do Partido Popular pagado con fondos do Partido Popular, que aí sí que o PP pode decidir a quen invita, a quen non, si pode estar a corporación ou non. Eso é con fondos públicos. Vostede tuvo 8 anos utilizando un organismo público, e vostede di que mentre estea vostede de alcalde prohibido que vayan aos da oposición. Pero por qué? Por que lle estorbamos ali? Non é unha reunión con todas as persoas maiores de Ponteceso. Por que lle estorba que vaya o PSOE, que vaya o APIN, que vaya o BNG? É porque quere facer aí algún tipo de electoralismo ou regalar cousas? Dígame por qué. Eu creo que aí se equivoca, alcalde. E creo que vai a ter que rectificar. Porque que non hai ningún concello que manifeste dunha forma tan descarnada que non vai porque non lle dá a gana que vaya. E de verdade, vostede xa fixo moitas alusións... Acabouse o debate, Xosé Luís. Mantéñome. Primeira parte. Mentres que eu sea alcalde, nunca invitarei a oposición á festa do Maior. Reafírmome. Nunca invitarei. E segundo tema, que me pregunta por que persoas fora do concello foron á comida ou menores de 65 anos, e a contestación é: todo maior de 65 anos podía levar un convidado. Ese convidado podía ser do concello ou non do concello. E podía ser maior de edad ou menor de edad. Está respondido. Siguiente pregunta. Ben, non me deixa falar, entón teño que pasar a seguinte pregunta. Inda que fai alusións bastante graves. Estamos preocupados polo programa de verán. Non queremos un programa con recorte de actividades. O ano pasado houve que cancelar a ruta ciclista por culpa dos incendios, pero non se volveu a celebrar, cando ata o mes de novembro, que fixo bo tempo, puidose facer a ruta ciclista, quedamos sin ela, e suprimiron dunha forma inxusta a ruta cicloturista a San Adrián de Corme Aldea e máis o Faro Roncudo, cando é unha cita que tiña sempre moitísimo éxito en pleno verán, con Corme ateigado de visitantes e todo Ponteceso, e tamén vemos que se suprimiron ou se devaluaron moitas actividades. O que antes eran 2 meses de piraguas na Praia do Osmo, agora é unha pequena actividade, o mellor dunha semana ou de 10 días, e as piraguas no Río Anllóns xa desapareceron. Entón, nós estamos preocupados por ese programa do verán, xa que como moi ben di o BNG, que agora está en plan, queda un ano para as eleccións, pois, ter un programa de verán en condicións e recuperar, polo menos, todas esas actividades que se suprimiron, camiñar na noite, e moitas outras actividades que son moi interesantes para a dinamización cultural, turística e económica de Ponteceso. Nos levamoslle dicindo que en máis de 3 anos non conseguiu facer un concurso gastronómico. Antes falou do Concello das Pontes, pois mire, saborea as Pontes. Entre aí, vexa o que é o concurso, xa que fala mal das Pontes, de Vimianzo, de Cerceda, pois eu creo que ten moito que aprender. Por exemplo, Vimianzo, dinamización de Vimianzo, eu creo que é espectacular. Pois aprenda deses concellos, por exemplo, e un programa de verán en condicións. Vale, respondo. O programa de verán está sendo preparado nestes momentos pola concelleira e o seu equipo de traballo de deportes.
e de Cultura. Cando este pechado, definitivamente, darémoslo a conocer. De todas as maneiras, o ano pasado, ainda que vostede diga que non, houve piragüismo, houve baixada de piragüismo desde Anllóns ao río. E teño a total confianza na concelleira que volverá a sacar un programa acorde ás posibilidades do Concello de Ponteceso. Eu en ningún momento falei mal de Vimianzo, nin falei mal das Pontes, nin falei mal da Cerceda. O que dixo, e repito, é que é chocante que esa xente que si nos seus concellos teñen instalacións medioambientales que asimilan residuos que protesten pola planta de biogás. É chocante. Vale? E foi o que dixo. Para nada critiquei o alcalde das Pontes, que me parece chapó. Para nada critiquei o alcalde CCD que coñezo, me parece un chaval excepcional. E para nada critiquei a alcaldesa de Vimianzo, que me parece unha persona excepcional. Vale? Entón, nós faremos o programa de verán acorde ás nosas posibilidades. O que poidamos. E según o que a concelleira dictamine, sacaremos adiante. Bueno, para a comida do maior na que exclúe a oposición hai cartos, e se non, pídense, donde sea. Vale. Ben, e como pediríalle permiso para retirar a última pregunta sobre o plan xeral, porque dixenos que xa había unha reunión con a redactora do actual plan para ver se se pode facer esa reforma do plan xeral, preguntaremos por eso máis adiante, e cambiaríamos esa pregunta, pode contestar agora ou no seguinte pleno, sobre si se vai garantir que os usuarios do campo de fútbol, do Pinguel, poidan disfrutar do campo ata o momento no que estea construído o novo campo. Ben, o plan de inundacións de Ponteceso, que vai ser exposto dentro de unhas semanas, aquí vai estar exposto, vai vir os redactores do proxecto da Xunta a explicalo a todos os veciños de Ponteceso. Unha das actuacións é retirada do actual campo de fútbol da súa ubicación. Eu creo que teño algo de coñecemento deso, opúxome no seu momento a instalación do campo de fútbol na actual ubicación, porque naquel momento este señor era presidente do club. Vale. Eu non son quen redacta as decisións que toma Augas de Galicia no plan de inundacións. Vale. Vímolas, plantexáronas, algunhas víamolas factibles, outras nos parecen que van ter que darlle algunha modificación, pero todo o mundo vai ter acceso a esa documentación. Van a vir aquí, dentro dunhas semanas, expoñelo a todo o mundo. E o que sí falamos, tanto ca conselleira como co señor director de Augas de Galicia, era que en ningún momento podíamos sacar o campo de onde estivese, onde está, hasta que tivésemos unha instalación deportiva noutra ubicación. En eso xa estamos traballando. Vale, non conseguimos nada aínda, pero estamos traballando nese sentido. Pero cree que se pode garantir que sigan usando o campo ata que se pode estrenar o novo? Eu non podo garantir eso. Eu vou loitar por eso. Que podan haber actividade deportiva no Pinguel hasta o último día. Vale, porque estou ben seguro que non vai ser tan rápido esa actuación, porque en Carballo tardou os anos que tardou, e supoño que aquí tardará os anos que vai a tardar. É un proxecto de varias fases. Vale, e o campo de fútbol non está na fase 1. Entón, vamos a ver terminada a fase 1, e unha vez que terminemos a fase 1, empezaremos a traballar na fase 2. Vale, pero na fase 1, que abarca desde o río Anllóns, todo o río Peláneo e o rego de Ponteceso, esa fase 1 non está para nada o sacar o Pinguel nesa fase. Ben, rogos, José Manuel, ten o turno. Ben, pois falando do campo de fútbol, tiñanlle un rogo para facer. Agora que toda a cidadanía está preocupada polo tema da ubicación do campo de fútbol, e dado que se están a facer os estudios para o tema das inundacións, prégolle ao señor alcalde que tome en consideración que en lugar do cambio do campo de fútbol, o cambio se faga da depuradora de Ponteceso.
un auténtico disparate no centro do pobo, como tamén foi o campo de fútbol, pero, bueno, o da depuradora é moito peor. Os veciños estarían moito máis contentos con unha outra ubicación da depuradora, e agora que a tecnoloxía está moito máis avanzada que hai 20 anos, permitiría unha infraestructura menos lesiva, con menos gasto, e desde a PIN pensamos que non é necesario campo e que se é moi urgente a depuradora. Podo estar de acordo con eso, vale? Claro que sí, pero as decisións estas vai nas tomar só lle pido que intente. Intentaremos. Eu tamén pareceme coherente ese rogo que nos vai. O seguinte é, rogamos ao alcalde que coloque, bueno, ao equipo de goberno, que coloque, polo menos nas paradas principais, pantallas ou cartéis para que todos podan saber a que hora hai autobuses de liña, porque os veciños e os forasteiros non temos nin idea de como se pode coller un autobús, nin a donde leva, non hai explicación, e xa leva, hai moita xente, agora sobre todo no verán, que chegan aí e non lle sabes dicir exactamente onde vai o autobús, nin se o hai, tan siquiera. Entón, polo menos en algunhas paradas, pois, se non pode ser, perdón, se ten que ser con cartéis, bueno, pois con cartéis, mellor unha pantalla, pero... Pedimos presupuesto para reparacións das pantallas, pero era excesivamente caro e non fomos capaces de conseguir outros. E o terceiro rogo, en a PIN, que estamos moi contentos de que concederan ao Concello as bandeiras azuis nas praias, pero nestes momentos as praias deixan moito que desexar. Atápase mal coidadas, con problemas moi graves de accesibilidade, con pasarelas desfeitas, etc. Sabemos que aínda non empezou o verán, pero os veciños e as veciñas de Ponteceso teñen dereito a lugares accesibles, limpos e con servicios mínimos todo o ano, non só para cando veñen os turistas. A este paso vai ser difícil amañalos para cando abra a temporada de verán. Pregamos que fagan o posible para que sexa o máis doado, máis doado o disfrute das nosas praias. Pois ten razón, outra vez. Casi sempre teño. Un chiste, non pasa nada. Bueno, José Manuel sí que pode ir á festa do Maior. O temporal, Xosé Lois, por favor, isto non é... Estamos nun robo. Vale, pois. José Manuel, xa non lo contas como é, cando vai, si vas. José Manuel, é verdad que as playas están bastante dañadas dos temporais do inverno. Empezamos polo Osmo, está creo que terminado o Osmo. Estamos na Ermida e o objetivo é para a semana que ven que as playas estén listas. Este ano as playas sufriron moitísimo, moitísimo, e, bueno, ten razón que as playas teñen que estar todo o ano mellor do que están. Traballaremos para que, bueno, ir mellorando, zonas de sombra en todas as playas, mellores a accesibilidade, bueno, todo eso implica diñeiro, non? Entonces, bueno, intentaremos, ten razón. Vale, rogos do BNG. Pois, a ver, hai unha cousa que eu non entendo moi ben, que é esa teima que ten vostede comigo de dicir que eu non lle apoio, que, mire, que vostede máis eu, como quedou hoxe demostrado, temos sensibilidades moi diferentes. Entón, é difícil que, aínda que vostede tome a mesma decisión que eu faría ou faga a mesma cousa que eu faría, a faga pola mesma motivacións que a faría eu. Entón, pero hai unha cousa que eu si diría que vostede fixo ben, se a fixera, que é aprobar xa, unha vez por todas, o Regulamento de Participación Cidadá, no que estivemos traballando na Comisión de Transparencia durante máis dun ano, quedou aí paralizado. Pois rógolle, terá o meu apoio, e direi que o fixo vostede moi ben aprobando isto, aprobe xa o Regulamento de Participación Cidadá. Logo, no pleno de febreiro,
trouxo vostede así con alevosía e un pouco, non sei, eu diría que mala idea, vostede di que solamente foi un descuido, trouxo esa moción para declarar de interese o Festiletras sen comentar co resto da oposición e apareceu aquí directamente. Non teño claro se realmente é un apoio 100%, se vostede apoia 100% o Festiletras ou non, porque tiña pendente de traer a pleno a proposta de convenio para pedir a Deputación para o Festiletras, que comentou que estaba en desarrollo e non o trouxo. Convido a que prégolle que dé a formalización e faga o seu traballo e que non quede este apoio ao Festiletras soamente nun xesto e que sexa un apoio certo. E logo, por último, xa sei que vostede, goberno feble, que se ve pouco seguro, entón pídolle que deixe de mentir sobre a oposición, que deixe de xerar eses bulos que dicía antes o señor Ulloa, que vostede non crea os bulos, vostede non se mancha as mans, vostede manda os seus sicarios a facer o traballo sucio, pero deixe de facelo, deixe de mentir sobre a oposición, non base a súa continuidade en mentir sobre a oposición, porque este bulo de que a oposición non acudiu á Festa do Maior porque non quixemos, que fomos invitados e que non quixemos, de onde saiu? Entón, por favor, prégolle que deixe de mentir ao respecto. Festiletras ten a oportunidade de falar con alguén do seu partido e preguntarlle o que se esforzou o alcalde por sacar as Festiletras adiante. Recoméndolle que o faga mañán a primeira hora, chame esa persona que os temas eu sabemos. Fíxeno onte. Vale, e díxolle que eu non me esforzara. Contoulle o que pasou. Que está pendente que vostede solicite o convenio. Sí, señor. Pero por que non se solicitou o convenio con toulle? Descoñezo. Ai, descoñecio. Descoñecio. Vale. Non pode ser que estea vostede facendo de benqueda con todas as partes. Diga a verdade a quen corresponda. Señora Fátima, eu non creo bulos. Eu falolle de frente. Moito de frente. Vale? Eu se non firmei o convenio das Festiletras foi porque non poido. E se quere pedir aclaracións, vai hacia o Couto e pidas. Ou hacia Carballo, que tamén llas dan. Pregunte por que non pudo firmar o convenio das Festiletras. Pregunte usted. E sobre que non mentir sobre a oposición da Festa Maior. Mire, é que usted dixo claramente, somos distintos. E cada día estou máis contento de ser distinto a usted. Mais contento. Eu tamén. Perfecto, pois miren, algo estamos de acordo. Pero que si non fago é andar por detrás. Vale, eu vou de frente sempre. Sempre de frente. Entende? Entón, usted a min, xa lle dixo un día aquí, no pleno, diante do mundo, usted a min non me vai cazar, este ben tranquila. Non me vai cazar nunca na vida. Caeso. Como? Xa se caza vostede só. Sí. Eso é o que quixera vostede. Te tranquila que a mí non me vai nin facer doblar a rodilla, nin me vai facer parar. Eu vou seguir hasta o último minuto. Comigo deron en pedra. Van ter que picar moito. Deron moita pedra. Porque sabe a diferencia entre os temas eu? Eu levanto máis 5:30 da manhã. Todos os días. E pico pedra todos os días. A min cóstame que é mellor dormir suficiente para rendir ben. Sí. Pois eso é a diferencia entre os temas eu. Eu esforzome todos os días. Ben. Rogos do Partido Socialista. A participación cidadá vai aprobar o regulamento? Sí, cando estimo oportuno. Ben. Bueno, eu creo que un pouco de respeto hai que ter. E acabo de decir que é la que non se esforza. Eu creo que hai... Estamos chegando xa a un nivel de... Eu o conto da cultura do esforzo xa o teño superado, non me preocupa que me digan iso. Creo que hai que ser un pouco máis, ter un pouco máis de talante e non faltar os concelleiros, pero bueno. Ben, nos novamente estamos pedindo atención ao tema da Marquesina do Relleno. Si non se colocan os bancos, como pedimos das outras veces, que se colocaran todos en fila, estamos permitindo que entren coches polo lado da carretera
Cando eso está orientado para que polo lado de alá entren os taxis marcha atrás e podan estar en batería debaixo da marquesina, pero que no frente, que dá a carretera, haxa todos os bancos que había para que se podan sentar as persoas que esperan o autobús, sexan os pais e o alumnado que vai coller o bus pola mañá ou os que están esperando ese autobús que decía antes José Manuel que non sabemos os horarios. Evidentemente, os que consultamos bus.gal sabémoslo, pero non todas as persoas teñen acceso facilmente ás tecnoloxías. Entón, unha vez máis, lle pedimos que esa marquesina teña o uso que ten que ter, que é o uso público para resguardarse do mal tempo, do sol excesivo, da choiva, e que haxa esos bancos para que podan sentarse e servir de estacionamento público, perdón, de estacionamento dos peóns que esperan ou dos viaxeiros que esperan o autobús. Eu é que aí que un día vexo un camión de bebidas descargando e a xente detrás do camión ten que poñerse a ver se ven o bus ou... A ver, eu creo que iso non é uso. As zonas de carga e descarga teñen que estar habilitadas no seu sitio correspondente. E a marquesina é para eso, para o uso dos que esperan o autobús. Xa yo trouxemos noutro pleno, e non dixo que non se iban a repoñer os bancos. Ben, a segunda cuestión é sobre as melloras viarias. Vimos un inverno con moita choiva, con moi mal tempo, outro día ainda houve tormentas e granizo en Ponteceso, e sí que queremos que este verán que se preste atención ás melloras viarias pendentes nas aldeas, que haxa reparacións viarias para que se poda circular por todas as parroquias de Ponteceso sin andar apartando doculatos. Non sei se van a facer unha actuación xeral nas parroquias. A ver, Xosé Lois, levamos facendo pistas desde que nos entramos aquí todos os meses. Todos os meses. Quedan unhas cuantas pistas que non demos chegado. Vale? Pero que quere que lle conteste eso? Que quere que lle conteste? Estamos esta semana, arreglamos na Campara Cores. A semana pasada, perdón. Esta semana acabamos a pista de Rieiro. Hostia, que... Pode enumerar, volvemos a... Enumerolle todas as pistas que fixemos desde que estamos aquí. Enumerolles. Creo que non faría falta eso. Estamos traballando a tope para arreglar todas as pistas. Non imos ser capaces, antes de acabar a legislatura, de ter todas as pistas arregladas. Por qué? Porque ustedes no seu goberno abandonaron o Concello, coño. Tuveron o Concello que non había por onde collelo. Non fixeron unha sola obra. Entón, ora ven usted aquí e dime que teño que arreglar as pistas todas do Concello. Pois claro que as teño que arreglar. Claro que as teño que arreglar, pero terías que arreglar cando teño crédito, cando a interventora dispón crédito. Entende? E terei que levar un ritmo. Ben sei que hai pistas por todas as parroquias sin arreglar. Ben o sei. Pero eu non vou saliros aquí e dicir, non, vais a facer esta pista, non, non. Según veamos, imos como podamos, pouco a pouco. Pero creo que xa demos un cambio, Creo que xa se deu un cambio neste Concello a nivel de pistas. Eso ven porque durante moito tempo, durante os últimos 4 anos, non se fixo correcto neste pueblo. Durante os últimos 4 anos non se fixo correcto neste pueblo. Estuvemos metidos en líos, estuvemos metidos en historias en vez de avanzar. E pasounos por diante todo o mundo. Pasounos por diante Cabana, Coristán, Comalpica, todo o mundo nos pasou por diante. Vale, eu non me quero apuntar medalla ninguna. Estamos traballando como usted faría se estivese aquí. Para mellorar todas as pistas do Concello. Claro que sí. E máis teremos que facer, pero teremos que levar o ritmo que somos capaces de levar. Ojalá podamos seguir licitando unha pista cada mes. Ojalá. Agora podo intervir ou non? Sí, podo intervir. Ben, pois mire, vostedes leva con ese discurso toda a legislatura, pero non pode escurecer todas as obras que se fixeron. Nos antes mencionamos 2 ou 3 que foron relevantes, pero fixéronse melloras viarias a pesar do traballo en contra da oposición e algúns que vostede premiou cando rexeitaron investimentos de 2 millóns de euros para este Concello, como do alumeado público.
pero nós non estamos examinando a pasada legislatura. Estamos pedindo que, visto o inverno que houve, que haxa un plan de asfaltados e un plan de investimentos. E mire, só vou a rematar con unha frase. Vostede antes dixo que a Diputación non facía nada. Non, o que pasa é que o Concello de Ponteceso, cando publicita pistas que arregla con fondos da Diputación, non pon que o plan de obras e servicios... Isto é o que fan vostedes. Mándenlle unha carta a xente, isto é o que fan vostedes. BNG e PSOE, mándenlle unha carta a xente, vale, dicindo, obras financiadas polo plan único da Diputación. Teñen a cara de facer isto. Se chega a facer isto o PP, Dios me libre, Dios me libre, Dios me libre. Se enviou vostede para invitalos a unha por comida favor. na que só pode ir o PP, Bueno, vale? vexo que da comida fixolle daño, vexo que da comida fixolle daño. Con esa carta, moitos veciños chamaronme e dixeronme, con esa carta, veciños chamaronme e dixeronme, aquí, nesta relación, non está Jones, por exemplo. Pois aí se dan conta de que esas obras, hai moitas parroquias que están excluídas. Volvo a repetir por última vez. Eu non minto. Dixo que Anllóns este ano iba a ter saneamento, que íbamos a empezar co saneamento de Anllóns. Díxono, non? Dixo que íbamos licitar este ano o saneamento de Anllóns ou non? Díxono. Non o vimos ainda. Vale, pero usted te tranquilo que este ano é de deixar licitado o saneamento de Anllóns. Pois nós imos prestar atención a esas melloras viarias. Agora tamén pedimos, no último rogo que nos permite o regulamento tan estreito, que se publique que criterios segue o Concello para pagar carpas, para contratar carpas, cando a maioría das asociacións e comisións de festas díxelles que non se pode afrontar polo Concello poñer unha carpa. De verdade que o seu non ten xeito. O seu non ten xeito. Mira, a primeira persona que recibín sendo alcalde foi un tal Facal de Carballo. A primeira. E veume cunha lista de carpas así, impagadas polo seu goberno. Impagadas. Todas. Un ano inteiro de impagados. E eu cheguei aquí e tuve que dicir que non a todas as carpas. Nos pagamos 3 carpas. Princesa Red, Percebe e a Festa das Favas. Esas son as carpas que paga o Concello. A partir de aí, o Concello aporta a cada parroquia 1.000 euros para un generador, para unha carpa, con total transparencia. Non hai ningunha trampa. Non pagamos ningunha carpa, páganse 3 carpas. E as 3 que se encargan, páganse, non como facía vostede. Encargaba a Facal, e pois Facal se encargaría de cobrar cando poidese. Vale? Nós sí que pagamos as carpas que contratamos. As 3, como lle dixo, Festa do Percebe número 1, prioritaria, para o Concello. Número 2, a Festa das Favas. E número 3, a Princesa Red. Ben, podo falar? Sí, sí. Vale, mire. Normal que vostede di que Facal que lle veu pedir que lle pagara as carpas, claro, porque vostede estaba gobernando. Vale? Cando eu xa o dixen antes, cando vostede máis eu asinamos a acta de arqueo, había 2.700.000 euros na conta do Concello. E que a veces parece que pasamos por alto o que son 2.700.000 euros na conta dun Concello como Ponteceso. Vale? E os orzamentos no Concello medraron moitísimo. Había anos... Como? Os orzamentos medraron moitísimo. Xosé Lois, cal foi o último orzamento que aprobou vostede? Déixeme rematar. Non, non minta. Dígalle a xente cal foi o último orzamento que aprobou vostede. E cal son o que aprobei eu. Eu baixei o presupuesto deste Concello 1 millón de euros. 1 millón de euros, señor Xosé Lois. O presupuesto do Concello é 6.600.000 euros. E o ano anterior, pero 6.4 ou 6.5, máis ou menos. Vale? E despois, usted sempre di o que lle interesa. Eu nunca lle dixo que usted non deixara remanente. Sí, ten usted razón. Deixou remanente neste Concello. Canto deixou sin pagar? Dígallo a xente. Canto deixou sin pagar? Proveedores, deuda bancaria, pai, canto deixou sin pagar? Iso non di. Porque usted é mellor político que a min. Pero se a quere xente quere, que lle vote, coño. Volva usted pa aquí. Que me fai un favor. Se a xente quere
esta moinantada, porque isto é unha moinantada, que lle voten a usted outra vez, home. Vale, pero eu daqui vou marchar dicindo a verdade, Vale, é Facal, ten usted razón, eu era quen estaba de alcalde, sí, levaba 2 días de alcalde. E Facal veu cunha lista, así, isto é o que se me debe de carpas. E sabe que tengo que dicir a Facal? En primeiro lugar, corta o grifo, non hai carpa para nadie. En segundo lugar, a ver como podemos ir sacando isto para diante. Vale, pero a Facal agora chama ao Constantino, e Facal, ven tranquilo aquí, facemos a retención, ten razón Fátima que hai veces que se nos colan retención sin facer, intentamos que todo vaya como ten que ir. Pero non encargamos que facía vostede, e non me fale das carpas, E por favor non me fale das carpas. Non me fale das carpas, porque lle podía dicir algunha cousa que prometín que non iba a dicir, nalgúnha parroquia, teña cara e non me fale das carpas. Vou rematar a intervención que estaba facendo, porque vostede intenta oscurecer a xestión económica que se fixo no Concello, pero mire, e que dase conta de que non se podía facer o investimento do Pinguel que se fixo con fondos propios se o Concello non pasara de ter déficit que tiñamos durante máis de 10 anos con déficit todos os orzamentos, chegamos a ter remanente negativo de tesorería de 1.800.000 euros. Se nós non tuéramos remanente positivo de máis de 1 millón de euros, non podíamos facer inversións como fixemos, por exemplo, o campo do Pinguel. E iso foi unha realidade. Xosé Lois, para acabar o debate, usted fixe unha obra no campo de Pinguel, o cal lle estamos moi agradecidos todos os veciños deste pueblo. Non vou a negar eu que fixo. Perdón, empezou na etapa anterior, gobernando o BNG e Masapi. Todos os alcaldes que pasaron por este pleno, a mí mereceme moitísimo respeto. E vostede tamén. Usted fixo cousas moi boas neste Concello. Vale? Pero non veña aquí dicíndome a min cousas que eu sei, Vale, non me veña falando usted de carpas, Teña a decencia de non veña falarme de carpas. Vale, se contesteille 3 carpas. Vale, 2 aportacións a 2 festas. Festa das Barquiñas e Festa do Faro. Totalmente transparencia. E o resto das festas, 1.000 euros, non festas non, parroquias, perdón, unha parroquia pode ter varias festas e só lle damos 1.000 euros a cada parroquia. Eso foi o que espatou o equipo de goberno a más con Roberto. E non hai máis. Barquiña, non me acordo canto é, 5.000 euros, creo que é, o Faro 3.000, e pedimos axuda á Consellería para pagar a carpa do Percebe, e a carpa das Favas paga ao Concello, e a carpa de Princesa Reda paga ao Concello. Non hai máis. Non hai máis. Ben, 22:47, dase por finalizado o pleno.